Está todo o mundo, non? Sí. Bo día, damos comezo á sesión plenaria, sendo as 11 horas do 28 de xullo do 2015. Orde do día, punto número 1, aprobación se procede da acta de sesión extraordinaria celebrado o día 14 de xullo do 2015. Algún aspecto a comentar da acta? Aprobada entón por unanimidade. Punto número 2. Aprobación se procede da ampliación de plazos do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios da competencia municipal e de estradas para o exercicio 2015. Propoñen debate os grupos neste punto. Algo que engadir ou comentar? Dámola entón aprobada tamén por unanimidade. Punto número 3. Moción do Grupo Provincial Popular relativa á modificación da Ordenanza Xeral de Xestión e Recaudación dos Ingresos de Dereito Público Municipais, cuxa xestión delegouse na excelentísima Deputación Provincial de Lugo. Ten a palabra o vocero. Bos días. En representación do Grupo Popular, veño de presentar unha moción relativa á modificación da Ordenanza Xeral de Xestión e recaudación dos ingresos de dereito público municipais cuya xestión delegouse nesta excelentísima Diputación Provincial de Lugo. A vixente Ordenanza Xeral de Xestión e Recaudación dos ingresos de dereito público municipais cuya xestión delegouse na excelentísima Diputación Provincial de Lugo aprobouse en xaneiro do ano 88. Dende entón, pasaron xa 17 anos, período no que, lóxicamente, producíronse moitos e importantes cambios que influíron no sistema de recaudación provincial. Por unha parte, a incorporación de España á eurozona fai necesaria a revisión daquelas partes da ordenanza na que os importes aínda figuran en pesetas, pasando a estar en euros para unha mellor comprensión e adecuación aos procesos informáticos. Estes cambios non deberían limitarse únicamente ao que atinxe a moneda de referencia, senón que tamén deberían no que atinxe as cuantías, armonizarse e converxer coa regulamentación establecida por outras administracións con competencia en materia recaudatoria. Correspondería, entón, facilitar o pago das débedas tributarias, elevando os límites a partir dos que se precisa a presentación de avais e garantías para o procedimento e fraccionamento das débedas tributarias. No mesmo senso, conxugando o principio de legalidade procedimental co de eficacia administrativa, faríase necesario modificar os importes que operan na formulación das propostas de declaración de fallidos e de créditos incobrables. Por outra banda, a situación socioeconómica actual, nun contexto de recuperación da grave crisis que afectou aos países da zona euro nestes últimos anos, reclama dunha especial sensibilidade por parte das administracións públicas. Neste senso, a Administración provincial debería colaborar no ámbito da recaudación dos tributos, intentando que un elemento esencial como é da vivenda habitual non sexa posto en peligro para aquelas familias que se encontren en risco de exclusión social. Por todo o exposto, vimos de propoñer a este pleno os seguintes acordos. Primeiro, instar a Diputación Provincial de Lugo a ampliar os plazos de pago e tamén o límite a tocal están exentos os obrigados tributarios de achegar garantías nas solicitudes de aprazamento e fraccionamento de pago. Punto 2. Instar a Diputación Provincial de Lugo a actualizar os importes que operan na formulación das propostas de declaración de fallidos e de créditos incobrables, conxugando o principio de legalidade procedimental co de eficacia administrativa. Terceiro, instar a Diputación Provincial de Lugo para que, en colaboración cos concellos, modifique a ordenanza de tal xeito que, comprobado que non existen outros bens ou medios de pago de débeda tributaria no procedimento de recaudación executiva, non se proceda, como a medida final, ao embargo da vivenda habitual como último recurso de recaudación. E cuarto, instar a Diputación Provincial de Lugo a actualizar a ordenanza en todo aquilo que afecte á utilización do euro nos importes que nela figuran. Eu creo que é unha ordenanza, de alguna maneira, cun contenido moi grande nunha base social. Eu creo que é un clamor social que a sociedade ven pedindo desde fai moito tempo que con esa xente que está en risco de exclusión social ou que pode estalo, porque calquera de nós non está exento dese tema, que podamos preservar o que de alguna maneira nos dignifica como personas e as nosas familias, que é a vivenda.
A parte diso, entendemos que tamén debemos, para que a xente, como mellor está pasando mal, poder facilitar os pagos, de alguna maneira, armonizar con outras administracións. E aquí ten que ser unha cantidad superior a 600 euros para poder fraccionala, mentras que a Administración Xeral do Estado esta cantidad son de 18.000 euros. Eu creo que en conxunto é unha proposta que, por iso pedimos o apoio dos dous grupos que nos acompañan na oposición dentro desta corporación, porque entendo que, de alguna maneira, é recoller unha demanda social que ven sendo habitual por parte da xente e colectivos. Gracias. Por parte do Grupo Socialista, 6 minutos. Moi ben, moitas gracias, señora presidenta. Bos días a todos e a todas. O certo é que traen vostedes un asunto, unha moción a este pleno que, en primeiro término, pois pode parecer froito do traballo e mesmo do interés por mellorar a xestión que dende o Servicio de Recaudación Provincial se fai para os concellos da provincia. E podería incluso semellar que está pensada para defender os intereses dunha poboación lastrada pola situación económica. Sobre todo tendo en conta os anuncios que vimos en prensa e as palabras que de vostede vimos de escoitar, o respecto dos cales eu teño que anticiparlles que o Servicio de Recaudación desta institución provincial non desahucia. En canto se remata coa lectura da súa proposta, un dase conta de que isto é un brindis ao sol. Probablemente porque este elaborada dende o descoñecemento do procedimento da tramitación das ordenanzas provinciais ou probablemente tamén polo descoñecemento ou incluso o desinterés do funcionamento impecable e intachable que o Servicio de Recaudación Provincial fai. Dá a sensación de que a persoa ou persoas encargadas de parir esta moción escoitaron repicar campanas, pero non sabían moi ben onde era a misa. En todo caso, quen atrae a debate a este pleno, dende logo, non se ve como goberno e adopta unha posición débil e sen liderazgo para promover iniciativas de calado. Este, en todo caso, entendemos nós que é un traballo de oposición, tal e como plantexan vostedes, dende logo. Traballo que, por outra banda, teño que recoñecer que tal vez por costume nesta casa non se lles daba mal. Polo menos víaselles cómodos. Agora non tanto, no goberno, hai que dicilo. E digo con todo o respeto porque entendo a súa situación tamén. Pero, bueno, vamos ao tema que nos centra neste debate. Un goberno debe vir cos deberes feitos a este pleno. En este caso en concreto, cunha proposta do texto de modificación da ordenanza de recaudación, vamos de chamar así para resumir un pouco todo o título da ordenanza. Con esa ordenanza modificada para que sexa aprobada inicialmente polo pleno e siga toda a tramitación pertinente ata a súa aprobación definitiva polo mesmo organismo. Pero veñen vostedes con unha proposición pouco traballada, facendo un xesto, con uns puntos de acordo nos que se instan a vostedes mesmos, como goberno, a ampliar os plazos de pago e tamén o límite dos mesmos para chegar garantías cando o contribuinte quere un aprazamento ou fraccionamento do pago. Isto xa se ven facendo. E vense facendo, ademais, tendo en conta a legislación vixente. Pode creerme, fago, dende o profundo coñecemento dos profesionais da recaudación desta casa que o fan con total e absoluta sensibilidade e profesionalidade, porque este tipo de xestións de cara ao público requiren precisamente desas dúas cousas, de profesionalidade, pero tamén de sensibilidade. E o seu traballo teño que dicirlles que é absolutamente exemplar. Instanse tamén nesa moción a vostedes mesmos a actualización a euro das cantidades dos importes. Isto está regulado por un decreto. É certo que se pode modificar na ordenanza, pero máis alá deso está xa regulado por un decreto. E instanse para que non se proceda á execución do embargo como último recurso na recaudación. E aquí, ademais, teñen a osadía, e permítanme que lle lo diga, de saír aos medios dicindo que evitarán o desahucio polo impago de impostos municipais. En primeiro lugar, a Deputación, xa llos dixen ao comezo da miña intervención, non desahucia. Eso fan os bancos, moitas veces amparados polo Partido Popular. E a Deputación, en todo caso, embargaría, pero tampouco embarga. Sabe por qué? A Deputación comunica embargos, moitos, pero gracias á boa xestión dos profesionais que están no Servicio de Recaudación, moi poucos deses embargos chegan a executarse. E este é un dato importante que deberán de coñecer, porque precisamente o traballo destes profesionais, o servicio dos veciños e veciñas desta provincia,
ten o fruto de que eses embargos non se consoliden, non se executen. Si a súa comunicación, pero non a súa execución. E embargos de vivendas habituais, dende que eu teño coñecemento, cero. Cero de vivendas habituais. Hai que diferenciar, polo tanto, entre a comunicación do embargo e a execución do mesmo. Eu creo que isto, para a opinión pública, tamén é importante, porque son cousas ben diferenciadas. Esta moción súa, dende o punto de vista político, e permítanme que lle lo diga, eu nunca visto. Instanse a vostedes mesmos, repito, o actual goberno a traballar. Vostedes van a contar con o noso apoio, pero van a contar con o noso apoio cunha emenda que acabamos de presentar a totalidade da súa proposta, porque nós creemos na mellora do servicio de recaudación, na mellora da prestación dos servicios, na actualización tamén desa ordenanza, pero queremos facelo dun xeito ambicioso e riguroso para modificar e mellorar os dous principais documentos, as dúas principais ferramentas coas que conta o Servicio de Recaudación Provincial no seu traballo por e para os concellos da provincia. E vimos de rexistrar esa emenda a totalidade, visto ademais o interés do actual goberno da Deputación de poñerse a disposición dos concellos e a traballar en prol da mellora da economía das familias, e agardamos que non queiran desaproveitar a oportunidade de aprobar o acordo que lles propoñemos, que consiste en dous apartados, teñeno por escrito, por un lado, na modificación da Ordenanza Xeral de Xestión e Recaudación dos Ingresos de Dereito Público, remato xa, dos ingresos de dereito público municipais, cuxa xestión está delegada na Deputación de Lugo. Esa é a ordenanza que vostedes fan referencia de soslaio, pero non a través dunha proposta descafeinada, tal e como plantexan, senón está fora de tempo, señora García Porto. Que sigan os criterios técnicos que determine o servicio competente na materia o procedimento de tramitación legalmente establecido. E, por outra banda, remato xa en 10 segundos, a reforma do coñecido como Convenio de Recaudación da Deputación cos concellos, en concreto na súa base 10ª, no punto A, para reducir a cuantía que a Deputación percibe, que actualmente está no 3%, reducíndoa na procura do custe cero para os concellos, tal e como viña sendo habitual na búsqueda deste mellor servicio para os concellos dende o goberno que antes estaba na Deputación. Moitas gracias. Voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Bos días. Desde o Bloque Nacionalista Galego queremos facer, antes de entrar en materia tamén, unhas valoracións a respecto desta moción e como se presenta. Efectivamente, é unha cuestión técnica o que aquí se está propoñendo, pero non a propón o Goberno, propona o Partido Popular, o partido que sustenta o Goberno, e creo que é unha iniciativa político-mediática. E digo, é unha iniciativa político-mediática polo que vimos en días pasados na prensa, que incluso moitos veciños e veciñas se alarmaban como se a Diputación fora proceder a desafiuzamentos. Eu creo que nunca tal ocorriu, nin nos 8 anos que estuvemos aquí no Goberno, nin en gobernos anteriores do propio Partido Popular se produciu, nin houbo ese risco de desafiuzamento, non? Como dicía a antiga delegada de Economía, efectivamente, houbo embargos ordenados, pero executados ningún, non? Desde logo que salir a prensa coa palabra desafiuzamento, curiosamente, o Partido Popular, o partido que baixo o seu mandato se produciron máis desafiuzamentos en todo o Estado, ten un pouco de guasa, aínda que a situación é triste e non é pa guasa, non? Falar de desafiuzamentos. Eu creo que queda claro, e ten que quedar claro, que o noso grupo, o Bloque Nacionalista Galego, impediría por todos os medios sabidos e por haber que se producira un solo desafiuzamento por culpa da falta de pago de impostos na Diputación ou en calquer outro sitio onde gobernábamos. Desde logo que non pode dicir o mesmo o Partido Popular, que ven que se puxo ao lado da banca cando a banca leva varios anos botando xente á rúa e deixando xente sin os pisos. Polo tanto, eu creo que ese efecto que intentaban conseguir con ese anuncio desta moción
creo que lle saliu furado. E despois tamén, indo ao que é a moción en sí, pois, desde logo, que hai cousas que non son certas cando se dice de instar a Diputación Provincial de Lugo a actualizar a ordenanza en todo aquilo que afecte a utilización do euro nos importes que en figuren. Eso xa está regulado por decreto. A ampliación de prazos de pago xa se fai ata onde o permite a lei. E tamén, por último, destacar o bon servicio, o bon funcionamento do servicio de recadación nesta casa. Creo que, ademais, os funcionarios e funcionarias se esforzaron e se esforzan para que ningunha desas causas que vostedes ponen aí se produza. E iso sale da pel deles, sale do traballo deles, sempre o fixeron e non temos nada máis que darlles os parabéns. Polo tanto, esta é unha cuestión técnica. Obviamente, pois deberán traer unha proposta ao Goberno sobre cousas concretas que van a facer e que ese servicio de recadación pois siga funcionando tan ben como funcionou até agora. Segundo turno, 3 minutos. Moitas gracias, presidenta. Bueno, eu vou intentar contestarlle aos dous portavoces dun xeito conxunto, porque tamén, de alguna maneira, o que nos ven a decir as propostas dun e outro son conxuntas. Se o que pretenden ustedes é que nos critiquemos ou nos poñamos en contra dos magníficos funcionarios do Servicio de Recaudación, toparon con pedra. É dicir, nada que decir a ese respecto. Creemos profundamente na súa profesionalidade e o que tentamos aquí é mellorar un servicio. Que, además, polo que vexo, máis alá da retórica política que cada un nos temos que marcar, vexo que tanto un portavoz como outro están nesa liña. Parece que o Partido Popular nos adiantamos e os descolocamos. É dicir, claro, ustedes nos queren situar do lado dos banqueiros. Bueno, non é o noso sitio. É dicir, parece ser que aquí o Partido Popular colocámoslo do lado dos banqueiros e as forzas de izquierda colócanse do lado da xente máis necesitada. Bueno, pois este goberno e este partido tuvo esa sensibilidade. Que se ademais xa se estaba facendo, pois moi ben. É dicir, nós o que pretendemos hai dúas partes. Unha é fraccionar os pagos porque están como están, e que agora tú chamabas que a túa deuda para que xa fraccionaran e por debaixo de 600 euros non se podía e por máis había que presentar garantías ou avales. Por tanto, intentamos facilitar esa parte e intentamos facer outra que ustedes o dicen moi ben. En 8 anos, embargos de vivienda cero, pero notificáronse. Bueno, pois por que non lle intentamos dar, se todos temos vontade política, nos deixamos de escenarios grandilocuentes e o que intentamos é regular que nin siquiera se podan decretar órdenes de embargo, indistintamente que non se ejecuten. Eu creo que llevamos a dar unha seguridade xurídica a todo o mundo. E creo que, se ustedes nos queren seguir colocando ao lado dos banqueiros, eu lle digo que non estamos aí. E nós o que pretendemos é sacar unha ordenanza que siga reforzando o equipo de recaudación, que siga facilitando que a xente que nun momento dado non pudo facer frente ás súas obrigas, se lle podan fraccionar sin pedirlle garantías, que a veces son máis complicadas de obter nos bancos as garantías que pedirlle o diñeiro a un veciño, e, ademais, deixar un mensaje claro desta institución, que non vamos, ningún dos grupos que sustentan este goberno e a oposición, permitir que haxa nin siquiera notificación de embargo porque llevamos dar cambio normativo á ordenanza para que xa non há lugar. Eu creo que é un tema sencillo, é un tema que, se queren polemizar, polemizamos máis, pero creo que está no sentir de todos. Esta proposta que hoxe trae o Partido Popular aquí é unha proposta que as forzas de izquierdas se están movendo na calle, se están movendo nas cidades, se están movendo nos concellos presentando. Cal é o problema? Que en vez de presentar as forzas de izquierdas, as mareas ou tal, as presentou o Partido Popular. Sigue sendo, dicir, que pasa cando a presentamos nós? É unha iniciativa política, é un brindis ao sol? Non, é simplemente manifestar a vontade que ten este equipo e a súa presidenta porque así sexa. Gracias. Segundo turno, 3 minutos. Pero é que o problema, non sei se se dá conta do que lle explicábamos ao principio, é que precisamente quedase nunha mera vontade. Vostedes son o goberno neste momento da Diputación Provincial. Polo tanto, o que teñen que traer é a modificación desa ordenanza a este pleno, non unha moción presentada polo Partido Popular. Vostedes teñen que facer a tramitación completa neste momento, porque é o que lles toca desa tramitación de ordenanza. E iso ten que vir con un texto elaborado para a súa aprobación inicial,
que terá a súa tramitación, como lle dixen ao principio, ata a aprobación definitiva por este órgano, polo Pleno. Nós non lles estamos dicindo que non estamos de acordo co que pretenden. Estamos lles dicindo que non é a fórmula citada dende o posto que lles toca ocupar neste momento. E, dende logo, a nosa proposta é moito máis ambiciosa, porque non lles propoñemos 4 puntos, senón a modificación completa desa ordenanza que creemos, ademais, que o que se necesita e o que verdadeiramente demanda a población, o seu contribuinte e tamén o propio servicio de recaudación. Esa primeira parte. E a segunda parte da nosa emenda á totalidade da súa proposta, o que propón é a modificación doutro documento fundamental para o desenvolvemento do servicio de recaudación na cooperación cos concellos, que é o coñecido como Convenio de Recaudación, que nos entendemos que no momento actual no que se atopa esta situación, ben situada económicamente, solvente, con débeda cero, tal e como lle la deixou o goberno anterior. Nos o que lles pedimos é que nese afán que vostedes predican de colaboración e cooperación cos servicios dos concellos e coa poboación, que teñan a sensibilidade suficiente para modificar tamén ese outro documento de vital importancia para o desenvolvemento do servicio, pero tamén da economía dos concellos, para reducir o custe do 3% que ata agora ven soportando a Deputación Provincial e deixalo a custe cero para os concellos. Son as únicas dúas cuestións que lles pedimos. E pedimosles, ademais, que se sumen a elas porque os seus 4 puntos de acordo quedan perfectamente englobados dentro do primeiro punto da nosa emenda á totalidade, sendo moito máis ambiciosa, entendemos, ademais, que a fórmula para proceder na modificación desa ordenanza é precisamente a que nos plantexamos dende o Goberno. Polo tanto, neste momento, é o que lles corresponde facer e instámolos, esta vez sí, instámolos nós a que acepten esa emenda á totalidade e acepten a modificación completa da ordenanza ca súa tramitación regularmente establecida. Ademais, desa mellora que redundará na economía dos concellos e na súa liquidez de rebaixar a cantidade que actualmente a Deputación de Lugo, que xa foi rebaixada anteriormente polo anterior goberno, pois unha vez máis, dada a boa situación económica, se teña a sensibilidade de facelo de novo, buscando o custe cero precisamente para os concellos nese convenio de recaudación. 3 minutos. Ben, nós, por unha banda, para anunciar que nos parece ben esta emenda, que imos a apoiar tamén esta emenda na que se pida a modificación da ordenanza provincial e a reducción do custo do servizo de recaudación municipal, pasando do 3% actual en período voluntario na procura do custo cero para os concellos da provincia de Lugo. E suscribo, o que se acaba de decir agora mesmo, que é o que recolle precisamente esta emenda. Dicirlle ao portavoz do PP que non é que o diga o Bloque Nacionalista Galego que o Partido Popular está ao lado dos bancos. Non o decimos nós, eso é claro e evidente, creo que xa non merece a pena discutirlo aquí. Último turno, 1 minuto. Gracias, presidenta. Bueno, pois moi breve, é dicir, eu simplemente decirlle unha cousa, é dicir, o equipo de goberno e o Partido Popular creeron que era importante dar este paso, presentamos unha moción. Señora García Porto, mire, non temos dúbida se somos goberno ou somos oposición, se presentamos moción ou non. Mire, somos realistas, estamos nunha situación que é de minoría. E eu creo que non hai que repetilo, é certo, somos conscientes, e por iso non teremos unha modificación dunha ordenanza sin antes, de alguna maneira, saber que estamos todos na mesma liña. Creo que, de alguna maneira, modestia. Usted califico como queira. Nós entendemos que do diálogo salen as cousas e o que pretendemos facer é dialogar con ustedes porque entre outras cousas queremos e entre outras cousas estamos obligados. Por tanto, nós fixemos esta moción de acordo cos servicios desta casa, entendemos que é unha moción positiva para os lucenses, positiva para descargar de alguna maneira unha responsabilidade aos funcionarios do Servicio de Recaudación. É certo que non se ejecutaban embargos porque de alguna maneira ustedes cargaban esa responsabilidade sobre os funcionarios. Nós o que pretendemos é darlle un marco legal xurídico para que os funcionarios non teñan que eles soportar esa carga legal. Mire, como goberno xa fixemos cousas. Eu me imagino que ustedes teñen coñecemento, pero a presidenta desta institución, en fecha 24 de xullo de 2015, xa inicia un expediente
para modificar isto, rebaixar os custes do servicio e facer a modificación. E isto está firmado por a Presidencia e registrado e xa obra nos expedientes. O sea, estamos nesa línea. En cuyo caso, eu creo que para poder aceptar a súa emenda á totalidade, teñense que dar unhas cousas de outra maneira. Dicir, vamos a ver, non podemos ahora mesmo aquí, dun xeito irresponsable, aprobar unha modificación para ir a un custe cero do servicio, sin ter os informes pertinentes de intervención, sin ter os informes pertinentes dos servicios de tesorería, de recadación, porque, senón, sería irresponsable. Decirlle que nós non temos inconveniente, que avanzaremos nesa medida e que a propia Presidenta xa iniciou o expediente, pero nós presentamos esta moción e pedimos que, como primeiro paso de entendemento, o seu voto favorable. Gracias. Non se acepta a emenda, entendemos. Procedemos á votación, entón, da moción. Votos a favor da moción do Partido Popular relativa á modificación da ordenanza xeral de xestión e recaudación dos ingresos de dereito público municipal, cuxa xestión se delegou na excelentísima Diputación Provincial de Lugo, en donde, como decía o meu compañeiro, se insta, en colaboración cos concellos, compre decir que a competencia impositiva as teñen as administracións locais, nós temos unha competencia delegada para a recaudación, para que se modifique a ordenanza de tal xeito que, comprobando non existen outros bens e medios de pago da débeda tributaria no procedemento de recaudación executiva, non se proceda á execución do embargo da vivenda habitual. Permitídeme ler o punto 3, porque, sin dúbida, é o punto de acordo máis importante desta iniciativa. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións non procede. Perdón. Votan contra. Perdón, é que levantou a mão. Queda claro nesta corporación que o primeiro acordo, as forzas do Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego se opoñen a protexer a vivenda habitual dos veciños e veciñas da nosa provincia. Procedemos ao punto. Moción do Grupo Provincial Popular relativa á petición de aclarar... punto número 4. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular relativa á petición de aclarar presuntas irregularidades durante cursos impartidos ao abeiro do Pacto Provincial polo Emprego. 6 minutos. Pois vamos a intentar ser máis breves, Presidenta. Monitores e alumnado de curso de atención sociosanitaria a persoas dependentes no domicilio impartidos ao abeiro do Pacto Provincial polo Emprego e adxudicados á empresa Norprevención denuncian presuntas irregularidades durante a súa celebración. Tal e como xa fixo público un sindicato, os monitores trasladaron queixas sobre cargos indebidos nas súas contas e pago incorrecto das súas nóminas e todo parece indicar que a presentación destas denuncias motivaron varios despedimentos. Mentras, o alumnado denuncia deficiencias na oferta dos cursos como falla de material ou pésima calidade dos medios dos que dispoñen os monitores para impartir os cursos, así como retrasos á hora de efectuar pago das becas. Ademais, no pleno do 26 de maio do ano 15, dende o Grupo Provincial Popular, levouse unha moción sobre este tema, pero debido a que naquel momento o Goberno estaba en funcións e dada a importancia dos asuntos a tratar, acabouse por retirar tal moción comprometéndose a volver a levala na seguinte sesión plenaria nun Goberno novo. Un Goberno que está comprometido por facer todo o posible por aclarar estes feitos. Ante estas denuncias públicas e tendo en conta que a Diputación de Lugo é a entidade responsable de contratar estes cursos a empresas e, polo tanto, a responsables de velar por o seu cumprimento, o Grupo Provincial do Partido Popular solicita ao Pleno da Corporación Provincial o seguinte acordo: instar a Diputación Provincial de Lugo a que abra unha comisión de investigación para aclarecer ditos feitos. Ben, eu creo que todos somos representantes públicos, todos intentamos que os dereitos laborales sexan, de alguna maneira, unha bandeira e un dereito,
É dicir, non sabemos se estes feitos denunciados son certos ou non, son presuntos, pero que sí é certo que foron denunciados nesta casa e que creo que todos temos unha responsabilidade. Cando se denuncia un feito, é de alguna maneira investigalo, é de alguna maneira ver a veracidade porque estamos pagando con cartos públicos eses cursos e debemos ser, ademais, garantes de que se emplean do mellor xeito posible. Por lo tanto, eu creo que é unha moción que a presentamos de alguna maneira porque creo que xa se había presentado, como se dixo anteriormente, o volvemos a facer, e segundo, porque creo que é unha obrigación de todos os cargos públicos, cando se denuncia un feito de alcance para esta institución, verificar se son certos ou non, e se son certos, obrar en consecuencia, e se non son certos, igual. Por lo tanto, o que vimos a propoñer é que se abra esa comisión de investigación, para o cual tamén pedimos de alguna maneira a sensibilidade que creo que van a ter os grupos da oposición e conxuntamente por buscar a mellor forma de esclarecer estes feitos denunciados. Gracias. Seis minutos. Moi bons días, señora presidenta, señores deputados. Non deixo de estar profundamente sorprendido, posto que debe ser a primeira vez na historia que un equipo de goberno pide unha comisión de investigación. Vostedes teñen todas as ferramentas e absolutamente todos os mecanismos para facer fronte a, se acaso teñen algunha dúbida, poidan investigar. Non? Por eso, me remito basicamente a que esta é unha cuestión puramente electoralista, como foi no seu día, presentando esta moción públicamente o día 20 de maio, a 4 días dunhas eleccións municipais, e, fundamentalmente, agora se trata de buscar algún titular de prensa que oculta incapacidade manifesta por liderar un proxecto para a provincia. Por certo, o tiñan moi doado. Só tiñan que limitarse a continuar coas iniciativas postas en marcha polo goberno progresista destes últimos anos. É que vostedes traballan bastante pouco, por o que levan demostrado ata o momento. Presentan a mesma moción que fai apenas 2 meses. E por iso que falo desta moción como un elemento puramente electoralista, me reitero. A finais de 2014 estes cursos xa se estaban efectuando. Por que non, se tiñan algunha dúbida, demandaban isto por aquel entón? Non o fixeron. Tampouco agardaba outra cousa da súa maneira de facer política, sinceramente. Tratase unha vez máis, baixo o meu punto de vista, dunha cortiña de fume do Partido Popular, ademais dunha burla ao dereito ao goberno que vostede mesmo preside, aos técnicos desta institución e a todos os cidadáns. Teño a sensación de que hoxe estamos asistindo a un debate ficticio que intenta sombrecer unha xestión impecable, avalada polos funcionarios desta entidade e que clara como a luz do día. A realidade cos cursos aos que fai vostede referencia están en marcha, como lle dixen xa, dende finais do ano pasado, e que a máis de 1.000 lucenses están a beneficiar deste proxecto que persegue a inserción sociolaboral dos mesmos, dos parados desta provincia. Sabe vostedes cantos parados hai nesta provincia? 22.465. Ainda estamos agardando por esas inversións millonarias das que tanto presumía a Xunta de Galicia. Non sei onde están, nin están, desgraciadamente, nin se lle esperan para abordar un problema como este. Esta moción, baixo o noso punto de vista, resulta un auténtico sinsentido. Piden aclaracións para unhas presuntas irregularidades e eu, con total transparencia, lle resposto alto e claro. Durante o tempo que estivemos no goberno non tivemos coñecemento desta situación máis aló de un titular de prensa previo ás eleccións municipais. Tamén lle recordo que de haber existido algún problema, os dereitos dos traballadores de calquera das empresas están completamente garantizados. Por qué? Posto que fomos os primeiros en poñer en marcha as cláusulas sociais nos nosos contratos. Tamén estamos agardando que algunha outra administración gobernada polo Partido Popular faga fronte e respecte as condicións dos traballadores do mesmo xeito que o fixemos nós durante o que durou este goberno progresista. E tan mal non deben de estar as cousas, porque, según podemos ver por a prensa, se poñen en marcha 5 novas accións formativas, co cal entendo que o proxecto lles parece interesante, como se o consideramos nós tamén, e que é algo que resposta completamente á legalidade. Tamén lles digo, tamén lles advirto, é un proxecto que ten unha execución, está moi suxeto a plazos, co cal, visto a súa calma chicha, vostedes están a xugar con lume, porque o teñen que executar axeitadamente, como debe de ser. Tamén sinalo que demostran un certo absoluto descoñecemento na materia, porque lle recordo que estes programas están periódicamente auditados por a Intervención Xeral da Administración do Estado e sempre pasamos con notas sen ningún tipo de inconveniente, lle reitero, todas as auditorías que se realizaron nesta casa.
Ademais, en relación ás posibles incidencias que poidan xurcir, como recoñece o propio Ministerio de Facenda, que é quen concede estas axudas, van dirixidas a colectivos complicados e se producen incidencias, claro que sí, todos os días. Pero para iso están os técnicos da Deputación que periódicamente visitaban as instalacións, estaban cos monitores, cos alumnos e se preocupaban por eles. E se resolvían as incidencias no menor tempo posible, como así se fixo, e como espero que vostedes sigan a facer. Por iso, consideramos que o acordo que vostedes propoñen é algo excesivo, porque vostedes, insisto, como dixen ao principio, teñen todas as ferramentas para poder determinar se eso se produce ou non, se esa irregularidade, esas graves acusacións das que vostedes fan mención se producen ou non. E por iso propoñemos unha emenda dese acordo, instando a Presidencia da Deputación de Lugo a solicitar a elaboración dun exhaustivo informe motivado por parte dos servizos que corresponda ou que vostedes teñen a ben para determinar o acontecido con esa empresa que vostedes fan mención e os despedimentos aos que vostedes facían mención, co obxectivo fundamentalmente de determinar se hai ou non responsabilidade desa empresa nese proceso. E que, insisto, nos, a día de hoxe, descoñecemos. E, dende logo, remitir ese informe, se vostedes o teñen a ben aceptar esta moción, para o seu debate e toma de decisións a este pleno nun prazo mínimo de 2 meses. Creo que é algo completamente coherente, entra no marco da legalidade xurídica e de todo o ordenamento xurídico desta Casa e, insisto, co obxectivo de velar polos intereses dos traballadores sen ánimo de xerar falsas alarmas ou analoxías ficticias que me parecen perigosas e non están os tempos para xogar con isto. Moitas gracias. Voceiro do Bloque Nacionalista Galego, 6 minutos. Moi bons días a todos e a todas. Moitas grazas, señora presidenta. Eu, antes de nada, quería mostrar aquí a nosa solidariedade a todos aqueles compañeiros e compañeiras que levaron auténticas malleiras, que foron apaleados, que foron detidos, moitos deles concelleiros e diputados do BNG, por defender as persoas que estaban sendo expulsadas da súa casa por as forzas de seguridade que mandaban cargos políticos do Partido Popular para defender os intereses dos accionistas da gran banca. Que queda aquí clara a nosa solidaridade e o noso compromiso de que vamos seguir a loitar, mentre que nos queda algo de forza para que ninguén seña expulsado da súa casa para cubrir os beneficios de ningunha outra persoa. Ben, e indo á moción en concreto, eu, en nome do BNG, teño que mostrar a miña satisfacción, porque é así. Porque un tema desta natureza se trate nunha institución. Esperemos que seña o principio dun camiño donde aqueles abusos que de forma sistemática están a cometer empresas que traballan, como moi ben dixo o portavoz do Partido Popular, con cartos públicos, abusos ás traballadoras e traballadores, o poden facer de xeito completamente impune porque a administración correspondente di non son traballadores nosos, é un problema da empresa, a non nos importa, etc. etc. Tamén me produce, aparte desa satisfacción por poder falar deste tema nunha institución como esta, prodúceme certa incredulidade que seña o propio Partido Popular que non traiga, porque estamos moi afeitos a cal é o seu comportamento precisamente nestes casos, donde a represión ás traballadoras e traballadores de empresas que fan traballos para as administracións que dirixen é continua e nunca lles vin intentar dar ningún paso para solucionalo. Temos agora un exemplo moi claro no meu concello, en Outeiro de Rei, onde se están a despedir traballadoras por pertenecer a un sindicato que se opón a unha rebaixa bestial do seu salario e, sin embargo, síguense mantendo os concertos que ten ca propia Xunta de Galiza e onte mesmo sorprendeume ver un coche publicitario da propia Diputación facéndolle propaganda diante a esta residencia da terceira idade. E insisto, con 4 despedidas encima da mesa por simplemente pertenecer a un sindicato e dentro dese sindicato reclamar ou opoñerse a unha rebaixa de salario. É un pouco increíble, non? Que se teña... Bueno, que seja o propio Partido Popular que entrega isto a esta institución. De todas formas, tomamos nota, que non se preocupen, que cando seña necesario propoñeremos comisións de investigación para investigar desde a oposición
o que iramos oportuno, que nos parece oportuno que se deba esclarecer por parte das accións do Goberno. Eu penso que hai, desde o noso punto de vista, dous motivos principais para traer esta moción aquí. Por un lado, dixo antes o compañeiro Pablo, claro, isto foi presentado en plena campaña electoral, esa é unha realidade, e supoño que iso condicionaría a presentación desta moción. E, por outra banda, imagino, de forma lexítima, por que non dicilo, que se produciría un intento de intentar visualizar políticamente unha división do anterior equipo de goberno, donde, por as distintas sensibilidades que podemos ter, uns podían estar dunha parte e outros doutra. Non é o caso, neste caso creo que non vai conseguir porque eu penso que a proposta nosa vai bastante máis alá do que propón o propio Partido Popular neste caso. Aquí hai dúas cuestións que son indiscutibles e que non teñen discusión. Por un lado, que houve un presunto intento de incautar unha parte de salario a unhas traballadoras. Iso non ten discusión porque se produciu. De feito, unha vez denunciado, folles devolto ou a totalidade ou prácticamente a totalidade desa incautación previa que fixeron. Esa é unha realidade. E outra realidade é que as que se atreveron a denunciar esta situación foron despedidas. Tamén é algo real que non ten ningún tipo de dúbida. Cuestión que, por certo, insisto, que pasa moi a miúdo ao longo da provincia do país, de xeito sistemático, e ninguna administración move un dedo para evitar que eses cartos públicos señan defraudados desa maneira, non? Esa é unha realidade, non? Entón, nós o que propoñemos é unha emenda que, de caso de non ser aceptada, se convertirá nunha moción por próximo pleno para que o Goberno da Diputación, dentro das súas competencias, faga unha investigación hasta o fondo de todo canto aconteceu neste asunto. Se a empresa, quen da empresa, que persoa, se a empresa tuvo a responsabilidade que tuvo a empresa, e se alguén da propia institución tuvo algunha responsabilidade nesta forma de actuar da empresa, que se diga, se traiga ese informe a este pleno, aquí o puidamos debater entre políticos para tomar decisións políticas e, ao mesmo tempo, en base a ese informe, se poidan propoñer as medidas correspondentes que procedan, incluído, se fai falta, ir á vía penal se fora caso. En todo caso, nós pedimos encarecidamente ao Grupo Popular que acepte a emenda de sustitución e que se proceda desa maneira, porque eu creo que o Goberno ten as ferramentas máis que sobradas para poder levar a cabo esta investigación moitísimo mellor do que poden facer unha comisión de investigación formada por técnicos e políticos. Perdone unha consulta. Estás a referir á mesma emenda que presentou o Partido Socialista? É que é conxunta. Vale, pero na emenda, como acaban de entregárnola neste momento, permítame que lle pregunte un dato. Vostede decía que se abra a comisión de investigación. Perdón? Vostede indicaba agora no seu debate que se abra a comisión de investigación. Non. Eu digo que se faga unha investigación por parte do equipo de goberno en profundidade, que se elabore un exhaustivo informe motivado e que se traga a este pleno para o seu debate e a toma de decisións políticas en consecuencia. Moi ben. Bueno, empezarei por o final. É dicir, eu, de alguna maneira, agradecerlle todas e cada unha das palabras ao portavoz do BNG. Eu creo que, cando escoitamos ao principio o portavoz do PSOE, prodúceme unha profunda sorpresa. O sea, pensei que non sabíamos de que falábamos. Bueno, parece ser que na moción conxunta o BNG si sabe de que falamos. O sea, falamos dunha empresa que presuntamente, e decimos presuntamente porque eu tampouco sei nada máis, denuncian os feitos. Pero eu creo que se os denuncia e hai unhas consecuencias claras que se reintegran un diñeiro e que 4 traballadoras están no paro, hai tema. E se hai tema, eu creo que esta Diputación se debe pronunciar e operar. En cuyo caso, vou dicir unha cousa. Mire, eu xa sei que dice que ustedes non saben, son vagos. Mire, vou dicir unha cousiña. Traballadores somos, porque todos os cada un dos diputados que está sentado aquí, todos temos responsabilidades de goberno ou tuvemos ao largo de moitos anos. E esa responsabilidade algo sabremos. Eu entendo que, claro, non podemos saber o mesmo que usted sobre o pacto por o emprego, pois porque, de momento, acabamos de chegar e usted lle dedicou algo máis de tempo. En cuyo caso, a primeira opción deste goberno sempre vai ser o emprego. E aí nos vai encontrar po que queira. Pero tamén o dereito dos traballadores. E, por o tanto, mire, en aras
a que hai unha emenda conxunta dos dous partidos da oposición e en aras de que este equipo de goberno o único que quere é esclarecer os feitos e lle dá igual a fórmula, é dicir, a nosa proposta é aceptar a emenda que nos presentan, porque, insisto, o que nos preocupa é ese tema, o emprego, a calidade do emprego e que os traballadores teñan todos os dereitos. Por lo tanto, esa é a nosa proposta. Tres minutos, don Pablo. Bueno, alégrome moito de que acepten esta emenda que lle propoñemos conxuntamente, pero, dende logo, a responsabilidade hai que demostrala. Hai que demostrala, non? Está a se ver que queda moito por demostrar, non? En definitiva, eu simplemente quería engadir, para a tranquilidade do Partido Popular, que o Pacto Provincial polo Emprego, como moitos dos proxectos que se levaron a cabo aquí, se fixo e se le executou con total e absoluta transparencia. Co cal, ademais, no cal se incluían periódicas auditorías que garantían o correcto funcionamento do mesmo. Insisto, eu creo que vostedes, e me reitero, son equipo de goberno, teñen os servizos a súa disposición, e co cal eu creo que o axeitado para aclarar se están gobernando, están na oposición, porque a veces non parece que non quede claro, é tirar desos servizos, falar con eles e preguntarlles se existe algún tipo de problema ao respecto. Chegados a este punto, pouco máis teño que engadir. Simplemente que agradezo que acepten esta moción e que leven a cabo as investigacións, aclaracións por parte dos servizos que vostedes consideren oportunas. Moitas gracias. Nada, pouco... Son eu agora, non? Sí. Nada, pouco máis que dicir. Agradecer eso, como dicía o compañeiro do Partido Socialista, a que acepten a proposta, instalos, a parte do que poñan no propio texto da moción, a que cheguen ao fondo do asunto, non vai a producirse a paradoxa que logo teñamos nós que solicitar unha comisión de investigación porque nos chegou ao fondo do asunto, que pudera ser perfectamente posible neste tipo de casos. Nada máis, reiterar o agradecemento por aceptar a proposta. Último minuto. Nada, simplemente felicitarnos todos. Eu creo que había E, bueno, pues eu creo que é importante que podamos ir vendo ao longo desta legislatura pues eses puntos de encontro e eu creo que ao final, se os tres grupos somos conscientes de que había un problema e os tres grupos somos conscientes de buscar a mellor solución, eu doume por satisfeito e, aparte, de alguna maneira, pues vamos nesa vía de entendemento que a presidenta do primeiro día na súa toma de posesión pues marcou como folla de ruta para este goberno. Gracias. Eu, se me permiten, antes de proceder á votación, tamén me gustaría facer un recoñecemento a esas traballadoras que foron despedidas porque non remataron os seus contratos, como, aínda que o voceiro do Partido Socialista non se vía moi documentado, agradezo que o voceiro do Bloque Nacionalista Galego o ilustrara e o convencera para cambiar, por suposto, de actitude no segundo turno. Creo que somos unha administración pública que debemos dar exemplo. Esta unanimidade que non busca nada máis que esclarecer os feitos dunhas traballadoras que foron despedidas, a priori todo parece indicar que por defender os seus dereitos teñan unha explicación. Este goberno, esta presidencia, fará o que acaba de facer hoxe sempre que haxa un traballador que defendendo os seus dereitos ten un despedimento. É seguro que se limamos as perezas ideolóxicas e nos poñemos de acordo nesa actitude, a provincia será beneficiaria de moitas cousas positivas. Agradezco esta unanimidade e asumimos a responsabilidade de elaborar este informe, esta investigación, ca maior rigurosidade. Moitas gracias. Procedemos á votación. Votos a favor? Seguinte punto, punto número 5, moción do Grupo Provincial Socialista, perdón. Sí, camenda, por suposto. Sí, estaba aceptada xa, sí.
Moción do Grupo Provincial Socialista exixindo a posta en marcha de medidas con carácter urxente para garantir a supervivencia do sector lácteo. Aquí propoño, dado que hai dúas iniciativas en defensa do sector lácteo, ademais foi rexistrada con bastante anterioridade a iniciativa do Bloque Nacionalista Galego. Propoño un debate conxunto, aínda que despois se procederá a votación separada, se vos parece axeitado. Pois ten a palabra, en primer lugar, o voceiro do Partido Socialista, 6 minutos. Ben, bons días a todos. Señora Presidenta, ante a actual situación do sector lácteo e dado que ningún goberno, nin o goberno galego, nin o goberno central está a tomar ningún tipo de medida sobre esta situación, o Grupo Municipal Socialista presenta unha situación en defensa do sector lácteo porque nos parece que a situación é insostible. Eu penso que incluso dramática en algunha explotación. Explotacións que teñen préstamos que están endebedadas están a pasar, eu creo que os peores momentos económicos da súa historia. Intentamos con esta moción buscar a unanimidade de todos os grupos políticos en defensa dun sector de vital importancia para Galicia, e sobre todo para Lugo e Coruña. O sector lácteo sufriu nos últimos 25-30 anos unha das reconversións, padeceron os gandeiros unha das reconversións máis fortes, eu creo que na historia. Tocoulles desde a implantación das cotas que lles permitía non producir todo o que quixeran, a reconversión do modelo productivo no sector leiteiro, pasouse dun modelo basicamente pequeno de explotacións de 10, 15 animais a un modelo intensivo de explotacións de media de 50, 60 animais. Iso levou consigo tamén un cambio na alimentación do gando, a produción, tanto en produción como en mellora xenética. Pasou outro período que foi a compra de cota por parte de moitos gandeiros e gandeiras que gastaron moito diñeiro en cota que ao final non lles valeu para nada, hasta a desaparición das cotas que realmente é o punto de partida para a morte casi dun sector. Non quero olvidar tamén a supertasa que estes días está de moda e que da que apenas sabemos nada porque estáse tratando con certo secretismo por parte do Ministerio. Todo isto foi soportado pola maior parte polos gandeiros e gandeiras da provincia, con todo o que levou en inversións, en gastos, para ahora ver o seu modo de vida, o seu modelo productivo, tirado polo chan. Os gandeiros non é só unha forma de vida, é un modo de vida en Galicia. Fixan población no medio, conservan o medio, e é un importante modo de loita contra incendios que, desgraciadamente, están tan de moda hoxe en día. A situación é tan insostible que miles de gandeiros están a cobrar a leite entre 20 e 25 céntimos moi por debaixo dos costes de produción. Iso é ben sabido por parte de todos. Pero non só iso, sino que, aparte de ese baixo precio da leite, as industrias lácteas amenázanos con non recollerlles a súa produción. Outros gandeiros, que é verdade que cobran a 27, 28 e incluso 30 céntimos, vense obrigados a reducir a súa produción, é dicir, que se lle está aplicando outra vez a cota, porque as industrias fanlles firmar contratos no que unha parte desa produción lles vai a un precio e outra pequena parte, ou unha pequena mediana parte, vai a 20, 15, según este o precio da leite en polvo. Este último leite, que vai ao mesmo camión e vai ao mesmo mercado, fai unha competencia desleal, obviamente, co leite que vai ao precio normal de 20, 27, 28, 30 céntimos. Pero non só acaba aquí o caso, outros produtores vense na obriga de unha vez que acaban o contrato que teñen firmado cas industrias lácteas, vense obligados a non entregar o leite. Teñen que entregar o leite a outras empresas, se hai que lle lo recolla,
que lles pagan o leite, pois eso, a 20, 18 céntimos. Todos estes casos podemos decir que son reais. Debido á miña profesión e conocidos por min, son reais, como digo, pola miña profesión de veterinario e como familiar directo dun gandeiro. Tocoume vivilos en primeira persoa. Por todo isto, e antes de que o sector toque fondo, e os gandeiros, miles de gandeiros, teñan que pechar as súas explotacións, sin que ningún goberno, como decía antes, nin o goberno galego, nin o goberno central, demostraran ninguna sensibilidade, nin tomaran ninguna medida a prol dos gandeiros. O Grupo Provincial Socialista propón 10 medidas en consonancia ca recién creada plataforma en defensa do sector lácteo, que espera que sean de unanimidade para todos os grupos políticos, como tamén dicía antes. Porque o que foi, podémonos botar a culpa do que pasou hai anos, de que o goberno do PP, dos socialistas, pero a situación en presente e en futuro é de cor negro para o sector lácteo e para os nosos gandeiros e gandeiras de toda a provincia. As seguintes medidas, ou as medidas que se propoñen, son as seguintes. Primeiro punto, reiterar o acordo do Pleno da Diputación Provincial de Lugo do 28 de abril de 2015 e exixir ao Goberno Central e a Xunta de Galicia a inmediata posta en marcha das medidas concretas propostas e acordadas na sesión mencionada. Exixirlle ao señor Feijóo que, como presidente da Xunta de Galicia, primeira comunidade productora de leite en España, dé a prioridade absoluta á situación do sector lácteo e lidere as xestións necesarias ante o Goberno Central para poñer fin á crise dun sector vital para Galicia e garantir un futuro no mesmo. Terceiro punto, exixir á Xunta de Galicia que habilite os instrumentos legislativos e operativos para garantir a recollida de leite nas explotacións galegas a un prezo que garanta a viabilidade das explotacións. Cuarto, exixir á Xunta de Galicia e ao Goberno Central un plan específico para a valoración real e colocación de excedentes da industria láctea a través de medidas como as compras públicas de intervención deses excedentes, almacenamiento privado e entrega a terceiros países. Quinto, exixir ao presidente da Xunta de Galicia e ao presidente do Goberno Central que fagan as xestións necesarias para pôr na axenda europea de inmediato o problema do sector lácteo galego co impulso de medidas concretas que adoten a regulación do mercado europeo á realidade do sector productivo galego e estatal. Sexto, exixir á Xunta de Galicia a posta en marcha dunha campaña de estímulo do consumo do leite e derivados de procedencia galega a través de campañas de concienciación en comedores escolares, servicios de hostelería públicos ou con vinculación con administracións públicas, así como programas específicos de comercialización. Exixir á Xunta de Galicia e ao Goberno Central a actuación eficaz de Comisión de Competencia para que execute de maneira inmediata e contundente as inspeccións e sancións contra as comercializadoras que utilizan o leite como un produto reclamo para o consumidor. Octavo, exixir á Xunta de Galicia e ao Goberno Central que se habilite de inmediato unha comisión de valoración de contratos vixentes con capacidade para anulalos se as condicións para o gandeiro non respetan parámetros de viabilidade, garantía de duración e recollida de leite. Noveno, instar á Xunta de Galicia a que, de acordo co Goberno Central, poñan en marcha de xeito inmediato un plan galego de implantación de industrias transformadoras de derivados lácteos en Galicia, con dúas vertentes, a produción de produtos tradicionais que permita diversificar a produción propia das explotacións e a produción de derivados lácteos de consumo masivo, vinculada a un plan de incremento das exportacións e penetración en mercados emerxentes. E décimo e último, instar á Xunta de Galicia a impulsar as cooperativas como xentes aglutinadores de produtores e a que faga as xestións necesarias para habilitar os instrumentos precisos que as propias cooperativas teñan capacidade de negociación efectiva coa industria sobre a comercialización da produción dos gandeiros asociados. O voceiro do Partido Socialista empregou 8 minutos e medio. Ao unir os dous debates vamos a ser un pouco xenerosos nos tempos, que ademais creo que o asunto a debatir ten a importancia para a nosa provincia como para facelo así. Ten o seu turno ahora o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Ahora, vale, oise, sí. Vamos a ver, este é un exemplo máis dos centos que existen do papel de colonia satélite que o Estado español lle impón ou lle asigna a este país. Cando se negociou a entrada do Estado español na Unión Europea, nesas negociacións,
foron demolendo un a un todos os sectores productivos que podían sacar adiante o país. A construcción naval foi limitada, só lles deixan construir barcos militares, porque, claro, son dos mellores do mundo os nosos asteleiros, e se poden construir barcos civis, os asteleiros holandeses e daneses terían problemas para vender os deles. Logo, pouco a pouco, foron expulsando os nosos pescadores de todos os caladeiros que históricamente viñan explotando, porque do mesmo xeito son os mellores pescadores do mundo, e había que apartalos para ser ocupados, incluso os apartaban coa disculpa do ecoloxismo, que xa é o gracioso da historia, non? Pero, sin embargo, cada barco galego que deixaba de ir pescar aos caladoiros era sustituído automáticamente por un barco inglés, irlandés, francés, etc. E logo, outro puntal do noso sector básico, que era a produción de leiteira, impuxéronnos unhas cuotas lácteas cando este país estaba producindo naquel momento probablemente sobre o 30-35% do seu potencial, ao mesmo nivel que as cuotas que tiñan franceses, holandeses ou alemáns, onde estaban xa producindo o 100% e completamente desregulado o seu sector, non? Cousa que obrigou a que moitos gandeiros tuveran que andar durante anos comprando cuota para poder producir. A parte deso, dicíanlles aos gandeiros, vostede ten que medrar. Con 10, con 15 vacas non pode vivir. Ten que ter 20, ten que ter 30. Usted non pode diversificar a produción, ten que dedicarse única e exclusivamente ao leite. E comprar ben maquinaria, comprar cuota, ampliar o establo, etc. Cando os gandeiros tuveron 30, 40 vacas, dixeron, non, iso non chega. Ten que ser 80. Ten que volver a ampliar o establo, comprar má maquinaria, comprar máis cuota, así hasta chegar a uns niveis onde todo o pequeno gandeiro desapareceu, se lle impediu na práctica poder diversificar a produción para poder vivir con un número máis modesto de cabezas de gado e poder complementar os seus ingresos con outras cousas, e embarcáronos nunha serie de créditos que agora están completamente pillados sin poder respirar siquiera, non? Sigue avanzando o tempo, insisto, cos gandeiros completamente pillados polos créditos para poder salir para diante, e agora, xa no auxe do liberalismo, desaparecen tamén as cuotas. Algo que, teóricamente, se as cousas foran feitas en condicións, non tiña por que prexudicar o noso país, lóxicamente, na situación na que estamos, caen os gandeiros en maos, e eu digo con todas as letras, con toda a claridade, en mans das mafias dos compradores, dos produtores, dos comercializadores do leite e dos transformadores do leite, que impoñen unhos prezos e que é de cachondeo. É dicir, hoxe un labrego, un gandeiro, está cobrando o litro de leite a un precio inferior ao que se pagaba fai 30 anos. Alguén se imagina que no seu traballo particular, no seu negocio, os seus ingresos foran menores que fai 30 anos, cando os prezos do combustible, dos fertilizantes, da maquinaria, de absolutamente todo o que se necesita para esa produción se multiplicaron varias veces, resulta que o litro de leite estáse pagando a un precio inferior que fai 30 anos, que xa é a leche. Por certo, a un precio bastante inferior do que as mesmas centrais leiteiras o pagan en outras comunidades do Estado español. E que fan os gobernos ante esa situación? Por desgracia, tanto o goberno central como o goberno da Xunta, como acostumbra a pasar, incluído nos desahucios, poñerse do lado do máis forte. Poñerse do lado, apoiar as industrias lácteas, apoiar as empresas comercializadoras, etc., deixando completamente desprotegidos a que é o conxunto dos gandeiros. O que dixo a señora Tejerina cando veu aquí ao noso concello, digo noso da provincia, de Castro de Rei, é que era para que, incluído os propios dirixentes do Partido Popular, a puxeran en Pedrafita para que nunca máis volvera a este país. Dice Tejerina en Lugo, los productores lácteos no negocian bien. Sigue. La ministra de Agricultura asegura durante su visita a Castro de Rei y Villalba que las organizaciones del sector no utilizan todas las herramientas disponibles. Non sei a que está referindo. Non sei se está referindo a que saquen as escopetas que teñen na casa, porque xa non sei que outras ferramentas lles quedan para poder defender os seus dereitos e a súa forma de vida, non? Esta é unha negociación entre desiguales.
E como toda negociación entre desiguales, unha administración pública non pode estar do lado do poderoso, ten que poñerse do lado do débil neste conflicto, que son os produtores, neste caso os produtores lácteos, os produtores de leite. Vimos nos últimos anos como cos impostos de todos e de todas se rescataron, nos bancos xa con miles e miles e miles de millóns postos por todos os cidadáns. Vimos como se rescataban sectores como o automóbil e outros máis, onde se puxeron cartos públicos aos servicios do sector para poder sacar adiante. É que aquí os labregos non piden cartos, ni siquiera piden eso, piden medidas políticas que lles axuden a salir da situación, que a administración autonómica e central se poña ao lado deles e impida que as mafias das industrias lácteas e as mafias da comercialización poidan manipular os prezos e sometelos á chantaxe que están a someter. Nada máis que eso, ni siquiera eso. A nosa moción vai nesa liña, é perfectamente encadrable ca do Partido Socialista, co cal nós vamos a votar a favor tamén da do PSOE, e simplemente ven a dicir, señores gobernantes, administracións, se non hai leis, invéntenas, pero protexan a parte débil que son os produtores contra a parte forte que son as empresas, poñan un prezo mínimo e garanticen que todo o leite é recollido. Nada máis. Parte do Goberno, o deputado delegado de Medio Rural. Moi bons días, señora presidenta. Moi bons días, señores diputados. Por parte do Grupo Provincial do Partido Popular, quero deixar constar que o apoio total do noso grupo e do Goberno que sustenta o Goberno da Xunta de Galicia ao sector lácteo. Non nos cabe ningunha dúbida da situación de grave crise económica que está atravesando o sector, por eso creemos moi importante que os políticos e as institucións, por enriba de ideoloxías políticas, debemos mostrar o noso apoio ao sector lácteo. Non se trata, pois, de ver quen sae máis guapo detrás da pancarta ou quen sae máis adiante na manifestación. O sector lácteo necesita do noso consenso, da nosa unidade, a prol de dar unha solución a este sector, deixando carón as liortas políticas e o vantaxismo electoral sustentado no sufrimento e as dificultades dos nosos gandeiros. Dito eso, gustaríanos que aquí saíse unha postura unitaria de todos os grupos políticos apoiando o sector gandeiro. Dixéronse aquí cousas que non son de todo certas. Non se trata da peor situación económica que atravesa o sector lácteo, xa que dende decembro do ano 2007 ata xuño do ano 2009 produciuse unha caída de 21 céntimos no precio do leite, pasando en aquel momento de 46 céntimos a 25 céntimos. E naquelas datas, por certo, non había ni unha conselleira de Medio Rural do Partido Popular, nin un presidente da Xunta do Partido Popular que en botarlle culpa da situación do lácteo galego. Os datos dignos que no mes de abril pasado o precio medio do leite en Galicia foi de 28,8 céntimos litro. Co cal, o 56% do leite que se vendeu en Galicia vendeuse a un precio medio de 29,8 céntimos litro. Esos son os datos que reflicten os contratos. Eso supón que só o 9,90% das entregas de leite estuvo por debaixo dos 26 céntimos. E só un número de 540 gandeiros, que supón o 1,73% do leite entregado, estuvo por debaixo dos 20 céntimos. Maioritariamente son explotacións que a media de entrega de litros de leite diarios ronda os 166 litros de leite, co cal son explotacións relativamente pequenas e insostibles. E moitas delas que venden o seu leite a cooperativas que transforman ese leite en queixo e requeixo, co cal o beneficio dese leite ven dado polo produto elaborado que venden. Pero, lóxicamente, somos conscientes que estamos diante dun grave problema de situación de sobreproducción e dun desequilibrio entre o que é a produción e a demanda, que non só afecta a Galicia, sino que afecta a toda a comunidade europea e o resto do mundo. Co cal, encima, puido traernos máis graves consecuencias se por parte do Goberno galego non se deron a voz de alarma en canto á aplicación das supertaxas se seguíamos con ese ritmo de aumento de produción. Nos últimos anos, en Galicia, deuse unha disminución dos custes de produción, debido, sobre todo, a que os nosos gandeiros se especializáronse e fixéronse máis eficientes, conseguindo reducir eses custos de produción, o que fai que sexan capaces de soportar de mellor xeito, de mellor maneira, a crisis que estamos atravesando. Oxalá a Administración fose capaz de fixar un precio mínimo do leite en orixen e, ao mesmo tempo, un precio de distribución,
pero, como saben vostedes, o mercado non se pode intervir e son decisións que non pode tomar a Administración. Constame, desde logo, porque así o vimos nas distintas xuntanzas e coñezo o traballo que están facendo, que tanto a conselleira do Medio Rural como o propio presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, están comprometidos ao 100% con o sector lácteo galego. E así o vimos porque dentro das súas competencias e dentro da legalidade están tomando medidas que acaban de anunciar a prol do sector lácteo, como son axilizar os pagos das axudas da PAC, convenios con entidades financeiras para conseguir préstamos en condicións ventaxosas para os nosos ganteiros, anticipando as axudas ás explotacións, medidas específicas ao abeiro do PDR 2014-2020, entre o 2015 e 2020, investindo 500 millóns de euros en ese período. Solicitude da inclusión da distribución dentro da INLAC, acordo para o consumo exclusivo de leite galego e principais derivados en colexios públicos, hospitais e eventos organizados pola Xunta e un relanzamento da marca galega 100%. Creemos que é fundamental solicitar ao Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente e a INLAC a inclusión nas negociacións de todas as partes do sector lácteo, como son produtores, industria transformadora e industria da distribución, co fin de garantizar a sostenibilidade do sector e garantizar un precio en orixe por enriba dos custes de produción e, ao mesmo tempo, garantir a viabilidade das nosas explotacións. Ao mesmo tempo, debemos demandar por parte da Administración que se siga investindo en melloras en esas explotacións, aquelas en que os custes de produción son máis elevados e teñen un menor beneficio para que sexan máis competitivas e, ao mesmo tempo, garantizar a súa viabilidade e a súa sostenibilidade económica. É fundamental tamén que a Administración se centre na diferenciación e a promoción do leite galego como garantía de orixe e calidade. De logo, se promocionamos o noso, somos conscientes que o consumo de leite de produtos galegos de Galicia teñen un gran escaparate e podemos conseguir que se consuma moito máis leite galego. Así como debemos pedir tamén que a Administración apoie a esa industria transformadora para que sexa capaz de comercializar non só o leite fresco, sino que sexa capaz de elaborar produtos elaborados con un maior valor engadido e ao mesmo tempo redundará en un maior consumo de leite procedente das explotacións galegas. En definitiva, nesta liña, o Grupo Provincial do Partido Popular apoiará a moción do Partido Nacionalista Galego por ser a primeira que se presentou e recolle en maior ou menor medida o sentir de todos, o apoio e o compromiso desta institución ao sector lácteo galego e, ao mesmo tempo, demanda da Administración que se tomen aquelas medidas encamiñadas a garantizar un precio digno para o leite dos nosos gandeiros e que supere os custes de produción. E absteríamonos en caso de non consensuar, e o que propoñemos é que apoiemos todos os grupos políticos a moción do MNG e sacar daqui unha postura conxunta de apoio ao sector gandeiro. Se non é así, absterémonos na moción do Partido Socialista, porque se ben mostra no fondo un apoio ao sector gandeiro, si vai cargada de oportunismo e seguidismo político do BNG, buscando máis un rédito político e electoral que a propia defensa do sector gandeiro. Ben, segundo turno, se no primeiro turno máis ou menos empregou unha media de 2 minutos, tamén incrementa un minuto máis para o segundo turno. O voceiro do Partido Socialista. A min dame a impresión que vostede desconoce o sector lácteo, e que fala de oidas, porque o apoio total por parte do Goberno galego e central non o vexo. E non o vexo eu, non o ven os gandeiros, que é o triste. Fala tamén da manifestación. Na manifestación tampouco os vin. A mí non me fixo gracia estar detrás da pancarta, pero pareceme que teño que estar ao lado dos meus veciños, ao lado dos meus gandeiros que están pasando unha mala situación. Fala usted que a caída do precio é o principal problema, é que houve outras épocas iguales. Houve outras épocas, supoño que iguales, pero o problema non é solamente a caída do precio. A amenaza de non recollerla, de que tú tes unha produción que non eres capaz de poñerlle precio a un produto que te vendes, porque ti vas comprar uns zapatos e poñen o precio, marcan xo ali, e tens que pagalo se queres ou se non vas te pagar sin eles.
No sector lácteo e os gandeiros, eso non pasan. Nunca poñen o precio eles. Sempre lle lo dan posto. Fala usted tamén que as explotacións pequenas foron un problema. Non, hoy son un problema as grandes explotacións. E son un problema as cooperativas, que están intentando desfacelas. Eu sei de cooperativas, e sei porque o vivín, que dicen, usted, este cliente sí, este tamén. Intentan desfacelas, obviamente, para que non teñan forza. Intentan clientes grandes. Os pequenos, eu non sei de ningún cliente pequeno que non lle recolleran o leite, pero de grandes sí que sei, En España non hai sobreproducción, nin en Galicia tampouco. É dicir, España é deficitaria de mercado de leite. Eso sabémoslo todos. Producimos un 70% do que se consume. Eu fixaronme gracia, sigo traballando de veterinario polas tardes, e fixome gracia os comentarios da xente do outro día, cando detrás da manifestación a conselleira de Medio Rural dice que a situación non é tan mala. Bueno, eu creo que viven nun mundo aparte. Me parece que dicir esas declaracións nun momento como o que se vive, e pisando o terreo que hai que pisar, que é nas explotacións, iso non se pode dicir. Sí, é verdad que pretenden unhas medidas. O adianto da PAC, de que vale que che adianten o diñeiro hoy, que tes liquidez hoy e que chegue diciembre non teñas? Non ten moito sentido. Mais préstamos. Non, o que necesita a xente, os gandeiros, é pagar eses préstamos que ten. Non necesitan máis préstamos. Para que queren máis préstamos? Se están endebedados, o 90%, o 80%, o 60%, o 50% deles están endebedados e non poden pagar os que teñen. Eu creo que, non sei, falan de poñer 500 millóns encima da mesa, de 148 millóns para o sector lácteo. Non sei cando van poñelos, nin como, nin para qué. Eu creo que se non aceptan, eu digo, sigo dicindo que isto non deberá ser un tema político, debe ser un tema primordial para a provincia de Lugo, e non é aceptar a nosa moción que vai en consonancia ca recién creada plataforma en defensa do sector lácteo, da que ustedes forman parte. Eu pareceme que é negar unha evidencia. Voceiro do BNG, 4 minutos tamén. Bueno, eu non sei se técnicamente como é a forma, eu sí creo que sí é positivo sacar unha moción conxunta, non porque se falara da moción do BNG. En todo caso, no futuro, eu sei que está empezando a legislatura e que foron épocas complicadas, ou mellor, pois tiñamos que procurar, a través da Xunta de Portavoces ou do que sexa, este tipo de iniciativas que cheguen xa elaboradas dunha forma conxunta ao pleno para non ter estes problemas. En todo caso, bueno, agradecer que o Grupo Popular vai apoiar non a do BNG, senón unha proposta de apoio ao sector leiteiro. Se me permite unha matización, eu ao seu voceiro na última xunta de portavoces anunciei que lle íbamos a apoiar a súa iniciativa. Era a única que estaba registrada naquele entonces, non? Pero, se quere, está de acordo, podemos convertir esa iniciativa nunha declaración institucional en donde asinamos todos os grupos políticos. Esa oferta poñolla enriba da mesa. Eu penso que o importante, non sei que pensan os compañeros do Partido Socialista, pero o importante é sacar daqui unha resolución firme da institución nesa liña, non? Que, a fin de contas, tanta moción do Partido Socialista como a nosa están na liña da plataforma, creo eu. Non sei que opinan. Nos, a verdade, que todas estas medidas están consensuadas ca plataforma de defensa do sector lácteo e non vamos renunciar ás medidas que exiximos. Non sei se as aceptáis, a nivel de Partido Popular se as acepta ou se non. A nós, desde logo, vale, non están. Si quería facer unha intervención ao respecto do que dixo o señor Ulla. Sobre todo, bueno, tres cousiñas. O compromiso co sector lácteo que demostrou o señor Feijóo e a señora conselleira, bueno, é que se eles demostran compromiso co sector lácteo, mellor que non se comprometan. E digo, sabendo incluso que se dependera de vostede ou de moitos que están sentados enfrente, seguramente que se actuaría de outra forma. Agora, non me digan aquí neste pleno que o señor Feijóo ou a señora conselleira ou a señora Tejerina fixeron algo a favor do sector, porque o único que están a facer é permitir a súa destrucción. Fala vostede da sobreproducción. Home, sobreproducción, cando o Estado español está importando un 27% do leite, máis ou menos, que consume, non me parece a min que se produce esa superproducción. E non me digan a min que hai leis que impiden
Bueno, as leis cámbianse cando é necesario e cando hai vontade política de facelo. Para iso os políticos temos que legislar e tomar decisións para cambiar as leis cando son acaídas. É dicir, se a lei o impide, modifiquemos a lei. Logo, olvideime na primeira intervención, claro, é que eu creo que somos todos que estamos aquí, todos e todas as que estamos aquí, somos conscientes do que significa o sector lácteo para esta provincia. As máis de 4.000 explotacións, claro, eso xa directamente poden ser 10.000, 12.000 persoas empregadas, pero a maiores hai todo un sector que a maior parte do Produto Interior Bruto da provincia depende del. É que se o sector lácteo desaparece a provincia de Lugo, quedará algo alá ao redor da Alcoa na Mariña e o resto da provincia vai desaparecer igual que está desaparecendo xa unha parte da montaña. Se isto non cambia, e se ustedes, que neste momento teñen a capacidade política de tomar decisións nas administracións, non evitan isto, é que non van ter persoas as que gobernar, porque en Lugo non vai a quedar nada, vai se convertir nunha inmensa reserva natural onde van vir os madrileños e os alemáns a ver os aboríxenes de Galicia, porque aquí non vai quedar de que vivir. Así que, por favor, xa casi como un rogo, sei que vostedes, os que están enfrente, son conscientes da situación perfectamente, tomen decisións e forcen os seus políticos por arriba a que non permitan que nos destrocen o sector. Deixo así, pois xa que estamos en plan de consenso, tampouco vale a pena ir moito máis alá. Que aquí hoxe se tomase unha decisión única e saíse unha proposta unitaria dos tres grupos políticos. Entendo que a primeira proposta presentada é a do BNG e o único que fai o Partido Socialista é usar a demagoxia e o oportunismo político e facer un seguidismo xa cando non necesitaba presentar outra iniciativa, cando xa estaba unha presentada e recolle un pouco o apoio e o sentimento que temos todos de cara ao sector lácteo e o apoio que se demanda por parte das administracións para facer que ese precio do leite suba e garantice un precio por enriba dos custes de produción. É dicir, que se o señor portavoz do Grupo Provincial Socialista dice que forma parte do sector, lóxicamente eu tamén como veterinario, compañeiro de profesión, e familiar tamén de explotacións de ganado vacuno, tamén coñezo o sector como vostede e ando polo medio dos gandeiros e sei o que opinan e sei a situación real tamén pola que atravesan. Pero a diferencia de vostede que se pon detrás da pancarta, eu en ese momento si estaba reunido coa conselleira e co gabinete de conselleira para tomar medidas que apoien o sector. E en esa liña estamos traballando, pero non para sacarnos unha foto detrás dunha pancarta como fan vostedes. Decir tamén que si hai unha sobreproducción de leite e efectivamente si se está importando, pero se está importando produto elaborado de leite, non leite fresca. Lóxicamente temos un problema, a nosa industria non estivo preparada e non é eficiente en canto a transformación dese leite en produtos que teñen un valor engadido e que darán unha maior rentabilidade. É dicir tamén que esas explotacións pequenas das que falaba o señor Campos, é dicir que a economía está cambiando e se non nos damos conta nas explotacións, a maior parte, afortunadamente, se o están facendo, se están facendo eficientes e están mellorando a súa explotación, non podemos pensar que podemos manter aquela explotación de autoconsumo e supervivencia de 5 ou 6 vacas que só producían para o autoconsumo. Lóxicamente está cambiando e como calquera actividade industrial temos que plantexar que as explotacións son industrias, co cual nos temos que facer eficientes, producir a un menor coste para que así poidamos sacar beneficio e rentabilidade do noso produto, que é un produto perecedero como vostede ben di. Dito eso, mantemos a nosa postura de buscar que o Partido Socialista retire a súa moción e apoiar unánimemente por parte das tres grupos políticos, que eu creo que sería bo para o sector, que apoiásemos e mantivésemos esa postura unitaria. Non, mira, nós non vamos a retirar a nosa moción, non por nada, vamos a aprobar a do bloque tamén, non por nada porque ten bastante máis medidas para poñer encima da mesa que a caso do bloque, ainda que nos parecen que poden ser complementarias. Bueno, eu non vou a debatir moito máis sobre o tema porque creo que se falan cousas que creo que se desconocen, entón, a xente terá que decir o que realmente
pensa que son os gandeiros, non? Eu creo que son os gandeiros o que realmente pensan se o goberno está facendo algo por eles ou non. Eu creo que o están dicindo claramente o que pensan. Penso que, pola súa parte, deberán tamén reunirse que a conselleira, pero poñan algunha medida encima da mesa. Poñan algo encima da mesa, porque levan, desde que desapareceron as cotas, este problema está aí, e eu non vi ninguna medida por parte do goberno, nin central, nin autonómico sobre a mesa. Eso sí que é certo. Nada máis. En todo caso, se se fixera a proposta dunha declaración institucional co apoio de todas as forzas políticas mantendo íntegramente o texto do BNG, asinaríana? Si, nos recollendo os puntos que aparecen na nosa moción, non teríamos problema. Non, claro, entón... Que está consensuada. Nós temos a consensuada que a plataforma... Ben. non podemos renunciar a... Último minuto, voceiro do Bloque Nacionalista Galego, por favor. Nada, unha simple puntualización ao último que dixo o señor Ulla referente ás explotacións pequenas. Eu creo que non podemos erixirnos en dicirlle á xente as vacas que pode ou non pode ter. En todo caso, ese foi un dos errores que se cometeu desde o principio. Se a xente quere diversificar, ten todo o dereito do mundo, é mellor ter 10 vacas que non ter nada ou ter que sobrevivir como traballadores pobres en moitos traballos que hai hoxe polo mundo adiante. En todo caso, que non se persiga aos que teñen pouco ganado, senón que ao contrario, incluso se lle din outras, aparte desas poucas cabezas de gado que pode ter en un momento dado, que se lle faciliten as cousas para ir a complementar os seus ingresos desde outros lados, nada máis. Ben, por alusións, decir que vexo que descoñece un pouco vostede o sector, pero temos aquí un compañeiro diputado do Concello de Friol que sabe ben que esas explotacións pequenas que, lóxicamente, dificilmente podían subsistir con esas 8 ou 9 vacas, si souperon transformarse e moitas delas o que están producindo é queixos con un valor engadido moito máis grande e que si lles permite sustentar a súa economía familiar con esa produción de só 6 ou 7 vacas que de outro xeito non sería viable. O sea que se souperon adaptar, como tamén o están facendo as grandes explotacións, adaptándose, facéndose máis eficientes e reducindo os costes de produción. Procedemos entón á votación por separado. Votos a favor da iniciativa rexistrada en primer lugar presentada polo Bloque Nacionalista Galego en apoio ao sector leiteiro. Procedemos á votación da moción do Grupo Provincial Socialista exixindo a posta en marcha de medidas de carácter urxente para garantir a supervivencia do sector lácteo galego. Votos a favor? Votos en contra? Abstención. Procedemos ao seguinte punto da orde do día, moción do Grupo Provincial Socialista exixindo ao Goberno de España un novo reparto dos obxectivos de estabilidade orzamentaria en beneficio das comunidades autónomas e das entidades locais na procura dun maior estímulo do investimento productivo e do fortalecemento do estado do benestar. Voceiro do Partido Socialista, 6 minutos. Moi ben, moitas gracias. Como probablemente todos vostedes coñezan, no Consello de Ministros do día 15 de xullo deste ano fixáronse os obxectivos de estabilidade orzamentaria de débeda pública para o conxunto das administracións públicas e tamén, polo tanto, para as comunidades autónomas e para os concellos para o período 2016-2018 e tamén o límite de gasto non financiero do orzamento do Estado para o ano que ven, para o ano 2016. Con carácter xeral, a Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sostibilidade Financiera establece que para a fixación do obxectivo de estabilidade orzamentaria terás en conta a regra de gasto, segundo a cal a variación do gasto computable da Administración Central, das comunidades autónomas e tamén das corporacións locais non poderá superar a taxa de referencia do crecemento do Produto Interior Bruto de medio prazo da economía española. O resultado de sumar o déficit, os ingresos, os axustes de contabilidade nacional e de deducir o gasto dos sistemas de financiamento das administracións territoriais dá un teito de gasto para o ano 2016 de 123.394 millóns de euros, que supón o 4,4% menos respecto ao orzamento de 2015.
A estructura territorial do gasto público en España é a seguinte: o Estado e a Seguridade Social levan o 51,5%, as comunidades autónomas o 35% e os entes locais o 13,5%. E o reparto de obxectivos de déficit para o ano que ven, para o 2016, nas administracións públicas, é a Administración Central o menos 2,2, comunidades autónomas o menos 0,3, entidades locais o 0 e Seguridade Social o 0,3, menos 0,3. Por unha parte, esta situación de establecer un teito de gasto a baixa vai a poñer en perigo a prestación de servicios públicos de calidade como a sanidade, a educación e as políticas sociais, cuxo peso, como todos vostedes saben, recae fundamentalmente sobre as comunidades autónomas e tamén sobre as entidades locais como prestadores últimos. Ademais, este xeito de facer as cousas está convertendo a maior parte dos nosos concellos en cativos financeiros, obrigándonos a ocupar posicións políticas subordinadas en moitas ocasións, sin autonomía financiera real e cun sistema de premios e castigos en función da cor políticas en escenarios orzamentarios estables. E, por outra banda, hai que ver que un dos piares para acadar a estabilidade orzamentaria é o cumprimento dos obxectivos de débeda pública. E, novamente, mentras que o endebedamento dos concellos só representa o 3,4% do Produto Interior Bruto, o da Administración Central supón o 72,6%. Por certo, penso que é necesario recordar que o Goberno galego ten superado xa a día de hoxe os 9.000 millóns de euros de débeda para o 2014, que supón un 121% máis que cando Feijóo chegou ao Goberno autonómico, e a débeda pública da Administración autonómica suporá para este ano o 16,3% do Produto Interior Bruto, polo que se vai a situar moi preto do límite máximo permitido polo Ministerio de Facenda, que é o 16,4%. Ademais, só 5 das comunidades autónomas do territorio español teñen neste ano 2015 máis orzamento ca débeda, entre elas non está Galicia. Por primeira vez na historia, a comunidade autónoma galega tivo máis débeda que orzamento. En contraposición con esa política de endebedamento sistemático e inexplicable do Goberno de Feijóo, a verdade é que os concellos deron unha lección maxistral. No ano 2014 levaron a cabo a maior reducción da débeda que se ten producido na historia da democracia. Segundo os datos oficiais, os concellos españois reduciron nese ano nun 10% a súa débeda, ata acadar os 31.722 millóns de euros. Ante a inminente elaboración dos orzamentos do Estado, que por primeira vez na historia vai a deixar comprometidos un goberno saínte, os socialistas defendemos a estabilidade orzamentaria, sí, pero discrepamos radicalmente do reparto de obxectivos que se fai entre as administracións. E por iso lles propoñemos que, dende esta Diputación en defensa dos concellos e tamén das comunidades autónomas, instemos ao Goberno central a afrontar a premisa da estabilidade orzamentaria sen facer guiños fiscais meramente electoralistas e inxustos, dando marxe para estimular a inversión productiva e fortalecer, polo tanto, e garantir o estado de benestar. A min a verdade é que me gustaría que colleran esta moción con cariño hacia os concellos que moitos de vostedes gobernan e tamén hacia a comunidade autónoma, que en definitiva é a que moitas veces permite que os concellos presten os servicios e que se poñan do lado do máis débil, da administración local, que neste caso tamén gobernan nesta institución. E que deixen de ser demagóxicos, que é o que vimos vendo ao longo de todo este pleno. Fa unha intervención na moción do leite, dicindo que se poñen do lado absolutamente do gandeiro nesta provincia e no resto do territorio galego, cando isto non se produce, non é así, porque non aceptan os puntos dunha moción que está realizada ao abeiro das bases que ten dispostas a Plataforma pola Defensa do Sector Lácteo Galego, da que esta institución, a través da persoa responsable de Medio Rural, pasou a formar parte. Vaya rematando. Remato enseguida. Pídolles tamén que deixen de facer populismo ao frente desta institución, como intentaron facelo nesa primeira moción para modificar a ordenanza de recaudación. Vaya rematando, porque ademais non está falando de nada do... Remato, señora presidenta, porque tanto Venega como o Partido Socialista
non se acollen o titular que vostede lanzou á prensa. Si queremos a modificación, pero tal e como regularmente debe realizarse. E dígolles que aproveiten esta moción para poñerse do lado de quen nos toca defender, que son os seus veciños. Moitas gracias. Que respetuosa cos tempos, algo que sempre se fixo nesta institución, polo menos durante o tempo no que eu fun voceira. E simplemente que respete o que lle en outro momento lle fixeron respetar a outras forzas políticas. Do Bloque Nacionalista Galego, 6 minutos. Ben, cos obxectivos de estabilidade orzamentaria e co déficit cero gañóuselo sempre. E, de feito, os resultados están aí. Quen máis o sinte, tal como se dice na moción, son as comunidades autónomas, son as entidades locais e a xente da pé, ou seja, o estado do benestar. Tamén hai que recordar, porque todo o mundo ten as súas responsabilidades, que o déficit cero, digamos que foi pactado, porque foi pactada unha reforma da Constitución entre os dous grandes partidos que se alternan no goberno do Estado. Unha reforma exprés. Da noite para a mañá a Constitución estaba reformada. Non se reforma o título 8, non se reforman outros apartados da Constitución que demandan desde as nacións do Estado, pero para iso sí que da noite para a mañá se reformou a Constitución. Por lo tanto, quería ir un pouco máis ao fondo do que significa o adxectivo de estabilidade orzamentaria e o déficit cero co que se nos enganou sempre. Desde logo que a política de estabilidade non foi de control de gasto público, foi recorte de gasto social que aumentou a brecha social e agravou os efectos da crise económica para as persoas máis desfavorecidas, provocando un desempleo masivo e graves dificultades para a financiación das empresas e da economía productiva. Isto sí que produce desafiuzamentos, e non o Servicio de Recadación da Diputación. Isto sí que produce desafiuzamentos. Por lo tanto, nosotros non podemos compartir que nunha situación como a actual se manteña o empeño en deixar diseñado para o futuro un panorama presupuestario que insista en situar como prioridade económica a reducción indiscriminada do déficit público e que, como resultado, planifica un escenario que, incluso en 2015 e en 2016, a taxa de paro será superior ao 20%. Desde logo que isto non foi algo coyuntural, esta política económica aplicada, senón é algo de carácter estrutural. Isto foi planificado e diseñado. Por iso dixen ao principio o da reforma da Constitución pactada a toda pastilla entre os grandes partidos que gobernan o Estado español ou que hasta agora gobernaron o Estado español, creo que nunha noite de brao. Nós entendemos que os obxectivos de déficit deben supeditarse ao emprego e ao estímulo da actividade productiva e non totalmente ao revés, como se está facendo agora. E dicía que quen está soportando, coincido plenamente co que se expón na moción, o maior esforzo están soportando as comunidades autónomas que xestionan a maior parte do gasto social, polo que tamén significa a maior reducción presupostaria en gastos sociales, pois son as comunidades autónomas as que tenen un gasto social moi elevado. Máis da mitad dos orzamentos dunha comunidade autónoma vanse en gasto social. Ao mesmo tempo, lóxicamente, a cidadanía, a xente da pé, está sufrindo eses recortes derivados do déficit cero ou dos obxectivos de estabilidade orzamentaria. Coincidimos plenamente co que se propón nesa moción e anunciamos o noso voto favorable. Seis minutos. Moi ben, bons días a todos. Bueno, basicamente o que se insta desde o Partido Socialista con respecto ao posicionamento desta Deputación ao Goberno de España, basicamente entendemos que é retrotraer
o esforzo que se leva feito nestes 4 anos de crecemento, nun crecemento claro e indubitado por todos os datos que así se están a publicar de España. Eu creo que precisamente este desaforamento, esta desatención, o déficit, esta falta de control por parte das administracións, como que o gasto non é unha cuestión que vai ligado íntegramente ao crecemento e ao desempleo, foi o que nos levou á situación da que, gracias en parte ao esforzo de todos os concellos das administracións, en definitiva de todos os ciudadanos, nos está levando á recuperación. Non hai política social sen crecemento económico, non hai política social sen creación de empleo. Esas son as únicas realidades que este goberno, despois de prácticamente gran parte da legislatura actuando, foi capaz, entre todos, e co esforzo, lóxicamente, da sociedade, das administracións e dos concellos dunha forma tamén exemplar, e así o reflicten todos os indicadores que fan constancia do cumprimento do Concello e do esforzo dos concellos de toda España, de Galicia nominadamente, en poñerse as pilas no que o gasto das propias administracións reflicten. Por lo tanto, apoiar esta moción é tanto como desandar o que se fixo, é tanto como volver ás políticas que crearon a situación da que vimos, e é tanto como a dar un paso atrás no liderazgo que neste momento o país está a levar a cabo en toda Europa, creo eu, cos datos macroeconómicos que coñecemos. É certo que este recorrido non está terminado e que moitos ciudadanos, moitos veciños terán a sensación de que aínda non chegaron ás súas familias eses datos. É certo que ese traballo está sen rematar, pero non é menos certo que é precisamente ese esforzo, ese camiño, o que nos debe facer ter clara que estamos na boa dirección, que España, que os concellos, que as administracións están na boa labor e que o que éramos a máquina de cola, o que éramos o vagón de cola do emprego, da reducción económica, estamos precisamente en Europa demostrando que somos capaces de crecer con este tipo de políticas de control de gasto público e estamos demostrando que podemos revertir a situación que máis lastra a desigualdade e a política social, que é precisamente o desemprego. Estas políticas as que insta o Partido Socialista son as que eran naqueles momentos capaces de crear miles de desempregados diarios en España e son as que nos levaron á situación da que tuvemos que salir con esforzo. Paralizar ese esforzo significa non só que o que se fixo foi baldío, senón que non acabará de rematar ese camiño a chegar a todos. Por lo tanto, desde o Partido Popular creemos que estamos na boa línea, así se demostra, e ademais creo que os acontecementos en Europa con outro tipo de políticas moito máis populistas de cara aos cidadáns que peor o están pasando non levan a ningún sitio. Creemos que o Goberno da Nación leva emprendido un camiño que co esforzo de todos está levando a bon porto e que cada vez chegará máis aos ciudadanos e non serán só datos económicos porque detrás de cada número, sen dúbida, hai unha persoa e unha familia. Por lo tanto, non creemos que ao relaxar ese esforzo, que dar o paso atrás e volver ás políticas que nos trouxeron a isto sexan o camiño adecuado. Por iso, nós, dende logo, confiados nesa recuperación do país, nesa recuperación do traballo, nesa recuperación económica, creemos que hai que insistir porque a recuperación nunca é suficiente se non chega de forma clara a todos e para iso paralizar e volver ás políticas que nos crearon esa situación creo que é un grave erro. Por tanto, anunciamos o noso voto en contra convencidos de que estamos saindo do momento máis difícil que nos tocou a vivir a todos os concellos incluídos, xa que todos vimos de concellos, pero que está empezando a valer a pena e que empezamos a notar todos. Volver atrás en ese sentido creo que sería un erro e creo que nos levaría a outras posicións que vemos exemplos moi pouco edificantes de como se sae dunha crisis. Segundo turno, 3 minutos. Moi ben, vostedes pódense botar as flores que queiran e poñernos os clavos que queiran tamén. Pero dixo unha gran verdade, dixo que non hai política social, é certo, vostedes non fan política para a sociedade. A cuestión está clara, Rajoy, a día de hoxe, nun acto puramente electoralista, vou non explicar máis de andar pola casa, quizá me repita un pouco nas ideas da moción, está promovendo uns orzamentos anticipados que por primeira vez na historia vai a deixar comprometidos o goberno saínte. E cal é a primeira medida que aproba Rajoy? Pois aprobar no Consello de Ministros un teito de gasto que obriga a máis recortes en sanidade, en educación, en políticas sociais por parte das comunidades autónomas.
e, polo tanto, obriga a máis recortes na prestación dos servicios das administracións locais, dos concellos e das diputacións, que son os prestadores últimos. E esta é a boa liña que vostede está defendendo neste pleno. Mire, o Goberno, coa aprobación do teito de gasto, está cargando todo o peso do axuste sobre as comunidades autónomas, que son as que teñen as competencias en 3 dos 4 piares do Estado de Benestar, en educación, sanidade e servicios sociais. Dende que goberna Rajoy, se non fose pola administración local e as comunidades autónomas, Rajoy tería o 1,5% máis de déficit que cando chegou ao goberno. Esa é unha flor que lles botamos tamén. Os socialistas sí queremos a estabilidade orzamentaria, xa o dixen na primeira intervención, pero discrepamos radicalmente do reparto de obxectivos entre as administracións, polo que supoñen de pérdida na prestación de servicios para a poboación e tamén na autonomía dos concellos, tal e como apuntaba o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego. Frente a esa pérdida de servicios, é necesario, a día de hoxe, implementar políticas diferentes ás da boa liña que está implementando o Partido Popular. Políticas que propicien un desenvolvemento económico sen recortar en servicios básicos cos que o seu partido, o Partido Popular, xa se ensañou abondo ca cidadanía. Foilles moi fácil disparar con pólvora allea, moi fácil. Atoparon cómplices nas comunidades autónomas que vostedes gobernaban, como é o caso de Galicia, onde coa complicidade de Feijóo, Rajoy non nos levou a unha situación moi distinta da que vostedes predican. Non é o bo camiño o que se levou a cabo en Galicia. É certo, como vostede recoñece, e eu tamén yo dicía na primeira intervención, que os concellos fixeron en Lugo, ao igual que no resto do Estado, unha labor inxente de reducción da débeda, admirable. No conxunto, acometeron a maior reducción da débeda... Vaya rematando, quedanlle 5 segundos. E son hoxe os concellos, as administracións públicas máis saneadas. O axuste que levaron a cabo nas finanzas municipais levounos a que o ano pasado presentaran un superávit de medio punto do Produto Interior Bruto. Mentras os concellos facían este esforzo, comunidades autónomas como Galicia multiplicaban por 121 a débeda. E vista a situación económica da Xunta de Galicia e o reparto dos obxectivos de estabilidade Dona Pilar, por favor, é moi incómodo chamarlle constantemente a que respete os tempos, que sempre foi, ademais, absolutamente aceptado por todas as forzas políticas. É incómodo e non me gustaría que se continuase producindo. Cíñase o tempo porque está perfectamente regulamentado, vostede leva moito tempo no goberno e sabe perfectamente que isto é así. Non me obrigue a constantemente recordarlle que está fora de prazo, porque non son 10 segundos nin 20, constantemente supero de xeito moi xeneroso. É de verdade que me pon nunha situación incómoda. Remato a frase, nada máis. Vista a actual situación da Xunta de Galicia, este reparto de obxectivos de estabilidade do Goberno Central, pedímoslles que se acollan a esta medida que hoxe propoñemos. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, 3 minutos. Sí, para preguntarlle ao vicepresidente, a José Antonio, porque quedei asombrado co que acaba de dicir de recuperación económica, sobre todo nun pleno que estamos falando de que o rural pode desaparecer, os empregos no rural poden desaparecer, máxime que ven de ser alcalde, ven de perder unhas eleccións, pero foi alcalde. Non sei se todo o que dixo, ese argumentario que ten o Partido Popular, bueno, para facer de altavoces do señor Rajoy, non sei se vindo de Sarria aquí, por exemplo, o señor José Antonio se entera en que país está vivindo, Non sei cal é a situación económica do Concello de Sarria, pero seguro que non é moi boa, e non por culpa de mala xestión, probablemente, de José Antonio, como de moitos alcaldes, calquer color político, senón pola situación a donde nos levou aos concellos o goberno do Partido Popular e o señor Rajoy. Por iso quedo asombrado pois con eses anuncios de que uns decían España va bien, outros tamén decían que había brotes novos ou algo así, pero isto vai alá, isto é algo, brotes verdes me parece que eran, isto é algo máis serio, non?
non darse conta de que estamos vivindo en Galiza, debe ser a comunidade autónoma donde máis rapaces novos emigran do Estado. Unha persona que foi, ademais, alcalde, supoño que tamén no Concello de Sarria emigrarían moitos mozos e mozas, como están emigrando en toda a provincia de Lugo, como están emigrando en todo o país. Eu creo que é descoñecer a realidade ou simplemente obedecer ao argumentario que se manda desde o partido. Flaco favor lle facemos a cidadanía se nos limitamos a eso, porque a realidade é moi teimuda. Xo dixen na primeira intervención o que significaba a austeridade, o déficit cero, a regla de gasto e todo eso. Xa sabemos o que significaba, pero nós desde o BNG sempre dixemos que hai alternativas. Así as fixemos tamén na intervención da nosa compañeira Rosana no Congreso dos Diputados a respecto desto. Hai outras vías de contención do gasto público centradas na racionalización das administracións do Estado, con medidas tendentes á supresión de administracións eficaces, aprobar unha profunda reforma fiscal que dote de maiores ingresos por parte da administración recaudando máis de quen máis ten e de todos os cidadáns por igual, e non un maquillaxe electoral que prevé apenas reducir un imposto directo como é o IRPF cando se mantenen os altos tipos impositivos en IVA ou copagos en servicios sanitarios e farmacéuticos, dotar de capacidade financiera ás comunidades autónomas que xestionan servicios básicos, como dixen antes, que soportan máis do 50% do seu orzamento dedicado a fins sociais, e centrar os esforzos e sacrificios económicos en grandes empresas multinacionales e en grandes fortunas e na gran banca, e non tamén facendo reformas laborais ad hoc como se fixeron nos últimos anos en contra dos traballadores, en contra dos cidadáns e das cidades. Moitas gracias. Primeiro voulle facer unha pequena referencia, xa que fixo un pequeno referencia ao Concello de Sarria, do que veño, efectivamente, só é para decirlle que eu non perdín as eleccións. Hai un pacto entre 5 partidos políticos que fan que o partido que as ganou non goberne, o cual conleva tamén, cambiando a referencia do demais mapa, o cual o que significa, por exemplo, que o seu partido sí que nunca ganou ningunhas eleccións, aínda que gobernan en moitas delas. Esa é a situación real e da xente. Segundo, o que acabo de decir parece que non me entendeu nada. Sinto que non me explicara ben, porque probablemente sea falta de comunicación, non mala intención na recepción do dito. Estamos a decir que a situación é difícil, estamos a decir que a situación é mala, estamos a decir que aínda non chegamos a todas as capas sociales que temos que chegar cas nosas políticas, pero estamos a decir que estamos no bon camiño. Estamos a decir que o crecemento é a política social mellor que existe, mentras non se demostre o contrario. Estamos a decir que a maior política social que existe é a creación de empleo. Non se pode fomentar en ningunha sociedade a creación de políticas sociales e do benestar se non hai empleo. E precisamente o Partido Socialista é o partido que demostra coa súa xestión ao longo dos anos que nos levaron a situación a que nos levaron, que de socialista nada, solo nombre. Que tirar pólvora allea significa gastar o que non se ten. Tirar pólvora allea significa crear un déficit público que levou ao afogamento prácticamente das administracións e que o goberno central, nun contexto moi complicado, é quen está sendo capaz de cambiar. É certo que o Ministerio de Facenda está a facer unha serie de medidas que benefician as comunidades autónomas, basicamente no relativo ao seu financiamento, que está propiciando unha financiación prácticamente ao 0% de interese. É certo que se ven de anunciar un incremento na dotación das transferencias ás comunidades autónomas de 7.000 millóns de euros, pero non é fruto dunha ocurrencia. É fruto dun camiño que se le van dado. Nós o que instamos é que ese camiño non sirva para nada, que non se perda o que levamos andado e que os concellos, como exemplo de administración coherente e responsable, e as demais administracións a manteñan, porque, sin dúbida, perder este referente é perder a posibilidade de sair dunha crise moi forte na que estamos instaurados e que gracias ás políticas de crecemento, e non é tampouco unha ocurrencia, eu creo que os datos de crecemento de España neste momento
en todos os organismos internacionales significan o que significan, e a creación de empleo que se está a dar neste momento apunta unha recuperación que non está terminada, que non chegou a todos, pero nesa línea na que debemos seguir, por eso insistimos en non apoiar esta moción do Partido Socialista. Último minuto do partido que rexistra a moción, o Partido Socialista. Bueno, vostedes píntenno como queiran. O Goberno central, polo tanto, Rajoy está castigando a poboación, e repito, disparando con pólvora allea, utilizando precisamente os recortes sociais impostos ás comunidades autónomas e, polo tanto, aos concellos. Mire, certo é que vostedes presentan dende ese Goberno central o que apoian repetidamente que non teñen respeto polas persoas nin lealtade institucional, porque non se pode vender recuperación económica e seguir presionando a esas comunidades autónomas e aos concellos, a unhas comunidades autónomas que reduciron o déficit en 3,5 puntos en 3 anos e aos concellos que reduciron un 10% a débeda que tiñan no ano 2014, como coincidíamos ao principio dun xeito exemplar. E agora, despois desas reduccións, entendemos que chegou o momento de reequilibrar os esforzos da consolidación fiscal e frente a anuncios de rebaixas fiscais inxustas e irresponsables con tintes electoralistas, os socialistas defendemos os servizos públicos e o reforzo dos servizos esenciais do Estado de Benestar, a través, como lles propoñíamos nesta moción, dun novo reparto dos obxectivos de estabilidade orzamentaria en beneficio das comunidades autónomas e das administracións locais. Non me queda máis que lamentar o seu rexeitamento, a aprobación desta proposta, lamentalo porque, ademais, os xestos da presidenta que se esforza por ser Elena la Buena pódense quedar en Elena la Breve. Moitas gracias. Eu lamento, dona Pilar, que a sensibilidade que tuvo o equipo que lle preparou a intervención que agora acaba de ler non tivera a mesma sensibilidade no debate que se produxo na moción do Partido Popular cando este grupo pretendía protexer a vivienda habitual dos veciños, dos seus veciños de Antas e dos meus veciños de Mondoñedo. Lamento e moi profundamente, pero aínda así vamos a votar convencidos e seguros do que vamos a facer. Votación da moción do Grupo Socialista sobre... non vou a ler o título porque é moi longo. Votos a favor? Votos en contra? Seguinte punto da orde do día. Perdón? Sí, falta un compañeiro. Ai, perdón, non me daba conta. Ben, pois repetimos a votación. Gracias, señor Martínez. Votos a favor? Votos en contra? A iniciativa. Moitas gracias. Vale. Ben. Bueno, enténdese rexeitada a iniciativa facendo uso do voto de calidade do presidente. Non sei se se precisa unha aclaración máis. Ben. Pasamos entón ao 8, toda vez que a moción 7 foi debatida de xeito conxunto co punto 5, procedemos a votar ou a debatir a moción do Grupo Provincial do BNG relativa á situación das infraestructuras viarias na comarca da Mariña. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista Galego neste primeiro turno, 6 minutos. Ben, esta iniciativa que traemos repítese, trouxéramos unha no pleno de 30 de setembro
do 2014 moi semellante a esta, desde logo que desde aquela pouco se avanzou, aunque pois o acordo que sacáramos xa o 30 de setembro no pleno da Diputación fora remitido ao Ministerio de Fomento. A parte deso, a situación das infraestructuras na Mariña é algo recurrente tamén para o Bloque Nacionalista Galego todos os meses en todas as informacións que as deputadas do BNG fan ali no Congreso dos Deputados. Houbo hai 2 anos un feito lamentable que foi o accidente do Fiouco que marcou tamén pois un antes e un despois á hora de valorar a situación das infraestructuras. A respecto desto, da situación do Alto do Fiouco, dese trazado tan discutido e discutible, desde o Ministerio de Fomento anúnciase que se inicia un concurso de ideas para ver como se soluciona eso. En xeral, a situación das vías de comunicación que vertebran a comarca da Mariña e comunican co resto de Galicia do Estado sigue a ser lamentable. Decir que se acumulan anos de atraso tanto na construción do corredor San Cibrao-Ferrol, que lle corresponde á Xunta, como na tan agardada autovía Barreiro-San Cibrao, que lle corresponde ao Estado. Pero, ao mesmo tempo, o estado do firme da Nacional 634 e da Nacional 642 dificultan a circulación polas mesmas con graves riscos, con graves perigos para a seguranza viaria. Na comarca da Mariña está instalada unha factoría que acolle a 2.000 traballadores. Curiosamente, inaugurouse hai 35 anos. 35 anos despois, para chegar desde o cruce de Barreiros a San Cibrao, hai a mesma congostra, a mesma estrada que había hai 35 anos. A comarca da Mariña supón, según os economistas, máis dun 33% no Produto Interior Bruto da provincia de Lugo. Visto o que se explicou aquí tamén no tema da moción do leite, é o pouco que queda na provincia de Lugo, con 2 portos que son referencia en todo o Estado. Burela e Celeiro suman máis que a Vigo e Coruña xa en pesca descargada, cada un, ca Vigo ou ca Coruña, en pesca fresca. Diariamente, dese porto, do de Burela e do de Celeiro tamén, salen infinidad de camións. Curiosamente, do de Burela tenen que seguir salindo tamén polo centro de Burela, porque non hai accesos ao porto, ao principal porto do Cantábrico, tenen que seguir salindo polo centro de Burela, 35 anos despois tamén. Parece que o tempo na Mariña se parou 35 anos. E despois vamos a falar de turismo, de hincharnos a boca de turismo e de maravillosas playas. Pero para chegar desde Barreiros a Viveiro, tal día como hoxe pola tarde, collan o coche e digo iso que leva 1 hora para estar, e hai 42 kilómetros. Sin embargo, se veño a Lugo, desde Barreiros, pola Cruz da Cancela, vaime levar 55 minutos, e hai 76 kilómetros. Señores, algo aquí non funciona. Unha comarca totalmente incomunicada. Unha comarca totalmente incomunicada desde hai moitos anos. No pleno de setembro do ano pasado, pedíamos un plan de intervención nas infraestructuras da Mariña, urxente. O Partido Popular votou en contra, porque xa se estaba solucionando, decían. Eso sí, en resposta a nosa portavoz no Congreso dos Diputados, dixéronlle que había unha partida presupuestaria de 839.000 euros en 2 anualidades, no 15 e no 16, para actuar entre o kilómetro 28 e o 48 da Nacional 642. E dicía que os traballos se centrarían fundamentalmente na eliminación parcial e reposición das capas do firme existente. Ou seña, un bacheo, cando nós pedimos sempre unha reforma integral de todo
ese firme, tanto da Nacional 634 como da Nacional 642, tamén da 640, aínda que nesta non foi incluído, pero está nunha situación moi parecida, que tamén vertebra a Mariña baixando por Meira e pola Ponte Nova. Nós o que pedimos xa urxentemente, porque xa digo, todo aquilo que pedíramos no ano 2014 non se cumpliu, é, primeiro, solicitar ao Ministerio de Fomento o incremento de partidas económicas nos vindeiros orzamentos do Estado para a reparación do firme desas estradas mencionadas, acurtar os prazos anunciados para o proxecto de mellora da A8 no Alto do Fiouco, que acabe cos continuos cortes e reclamando do Ministerio de Fomento dotación orzamentaria para a súa execución no 2016 e reclamar tamén do Ministerio de Fomento a inmediata presentación do proxecto constructivo da autovía entre San Cibrao e Barreiros e dotación económica para a mesma nos orzamentos do Estado de 2016 e sucesivos para a súa execución, despois de que anunciara a ministra xa en anos anteriores que non había suficiente partida orzamentaria. Pois agora que se van facer os orzamentos de 2016 que se poñan as pilas, pero claro, o déficit cero e a estabilidade orzamentaria, desde logo, que nos levan a isto, a que haxa menos inversión pública, e se hai menos inversión pública, tamén hai moito menos emprego. Isto é unha consecuencia máis da austeridade e da política cero, o estado das vías de comunicación. Por parte do Partido Socialista. Ben, eu vou ser breve. Prácticamente, de acordo con Antonio, a Mariña foi discriminada en canto a nivel de infraestructuras e carreteras desde sempre. Eu recordo de cativo ir á playa e a carretera de Ribadeo a Barreiros era a mesma, sigue sendo a mesma, eu creo que incluso os baches son máis grandes. Eu fixemos, desde o Grupo Socialista, para rematar, fixemos unha emenda de mellorar a Nacional 640 que discorre entre Lugo e Meira, porque tamén vertebra, como dicía Antonio, a Mariña, e aparte, moita xente para ir ás praias a Mariña vai pola parte da Cruz da Cancela, Mondoñedo, e, bueno, parece-nos que é un dos accesos máis utilizados. Por outra parte, a Mariña interior, por decir así, tamén está discriminada. Eu recordo que hai varios anos que propoñemos varios alcaldes, Mondoñedo, Pastoriza, Río Torto e Ponte Nova, o anterior conselleiro de Medio Ambiente e Infraestructuras, propoñemos o arranxo da carretera Lugo 124 Mondoñedo-Ponte Nova. Creo que hai 4 anos, recibiunos ben, dixo que no seguinte ano iba a meter 2 millóns de euros no presuposto, e a carretera está como estaba, está con máis baches e está intransitable. É a emenda que facemos desde o Grupo Municipal Socialista, que nos parece que estamos olvidados a nivel de infraestructuras por parte do Fomento e por parte da Consellería, neste caso galega. Nada máis. Señora Presidenta, señores diputados, señoras, moitas gracias. Estou de acordo que a Mariña sufre moitos anos de retraso nas infraestructuras, non é cousa de agora. Fai ben pouco houve un goberno socialista que non fixo nada absolutamente tampouco na Mariña. Agora somos conscientes de que o firme da Nacional 634 e a Nacional 642 en diferentes tramos da Mariña non é o máis idóneo neste momento, necesita obras importantes de reparación, conservación e mantemento. Neste senso, hai que remarcar o compromiso que do Ministerio de Fomento existe coa comarca da Mariña respecto á Nacional 634 e a Nacional 642. É un exemplo que xa se licitou, está anunciada a licitación no Boletín Oficial do Estado, porque aquí do 1 de maio de 2015, porque aquí falamos con publicacións, con feitos e non con palabras, a obra de reparación da Nacional 642 con importe total de 1.209.481,93 euros. Esta obra está dividida en 3 tramos, dende o punto kilométrico 28.800, que está no núcleo de Mañente, no Concello de Foz, hasta o 36.500 en Fazouro. Un segundo tramo próximo á variante de Burela,
e outro dende Burela ata Daiano xa no Concello de Cervo. Consideramos que se trata dunha obra importante e necesaria e tamén somos sabedores de que non é suficiente e que, dado o seu estado que sería necesaria unha obra en máis profundidade. Respecto ao segundo punto do acordo, queremos manifestar que cando o Partido Popular chegou ao Goberno do Estado no ano 2011 atopouse cunha autovía A8 en construción xa, cuxo trazado xa fora aprobado polo Goberno de España, un goberno socialista, e cun trazado ao cal non se lle presentou ninguna alegación. Polo tanto, o Partido Popular nesta legislatura, dende o ano 2011, o que se dedicou foi a traballar, a acabar a obra da A8 e poñela en funcionamento, xa que o goberno socialista non foi capaz de facelo. Ademais, durante esta legislatura, o investimento por parte do Ministerio de Fomento supera os 100 millóns de euros. E este goberno tamén se encargou de pagar a xente expropiada, xa que levaba 7 anos sin cobrar ningún solo euro. Aínda así, dentro do Partido Popular somos conscientes dos graves problemas que atravesa esta infraestructura no alto entre Mondoñedo e o Alto do Fiouco, e que acarrea continuos cortes de circulación. Ante esta situación, o Goberno de España está a cometer unha actitude e tamén novedosa sacando a concurso para que diferentes empresas presenten os seus proxectos en innovación e desenrolo, coa intención clara de solucionar estes problemas de visibilidade e para que a circulación por este tramo da A8 sexa totalmente segura, sen ter que acudir aos continuos cortes de circulación. Exposto dito isto, consideramos dende o Grupo Provincial Popular moi grave que se pida á Diputación Provincial de Lugo instar ante o Ministerio de Fomento para que se acurten os plazos anunciados para o proxecto de mellora da A8 no Alto do Fiouco. E parecenos gravísimo por unha simple cuestión é que estes plazos están marcados e establecidos pola lei. E querer saltarse eses plazos significaría incumplir a lei e, polo tanto, non nos parece tolerable. Por iso, incluímos unha emenda neste punto que esperamos sexa tida en conta e aceptada por todos, que pasaría a redactarse como sigue. Acortar os prazos anunciados para o proxecto de mellora da A8 no Alto do Fiouco, dentro do que marca a legislación vixente, que acabe cos continuos cortes e reclamando do Ministerio de Fomento dotación orzamentaria para a súa execución no ano 2016. Simplemente é pedir cumprir a lei. En canto ao terceiro punto, o relativo á autovía entre San Cibrao e Barreiros, obra que durante os anos de goberno socialista non se fixo absolutamente nada, nos orzamentos do Estado do 2015, como todo o mundo saberá, hai aprobada unha partida plurianual dedicada a esta infraestructura. Estas partidas orzamentarias constan de 500.000 euros para o ano 2015, 3 millóns de euros para o 2016, 6 millóns de euros para o ano 2017 e 9 millóns de euros para o 2018. Creemos que con isto queda claro unha vez máis o compromiso do Goberno de España e do Ministerio de Fomento con toda a comarca da Mariña, tantos anos olvidada, como decíamos, en este caso concreto coa autovía entre San Cibrao e Barreiros. De feito, os gobernos do Partido Popular non só anuncian e aproban investimentos, senón que tamén os executan. Outra maneira de actuar debe ter o Partido Socialista, xa que na pasada legislatura, a nivel estatal, contamos con un ministro de Fomento da nosa provincia que se dedicou a anunciar moitos investimentos na autovía San Cibrao e Barreiros, pero non se fixo absolutamente nada. Ante todo isto, o Grupo Popular apoiará esta moción e, polo tanto, votaremos a favor, pedindo que se faga caso á emenda que comentamos para o punto 2. Ou, no seu caso, que conste en acta que o Grupo Provincial Popular vota a favor solicitando que se inste ao Ministerio de Fomento para que curte os plazos anunciados para o proxecto de mellora da A8 no Alto do Fiouco, pero sempre dentro da legalidade, é dicir, dentro do marco da legislación vixente, xa que non queremos que se poda incurrir nunha prevaricación administrativa. E tamén deixando claro o compromiso que o Ministerio de Fomento ten coa comarca da Mariña é total. Segundo turno para o voceiro do Partido Socialista, 3 minutos. Perdón, para o señor Veiga. Ben, pareceme
Pareceme ben a proposta, desde logo que a emenda que fixo o Partido Socialista cae de caixón, non? A Mariña comunícase por o Marco de Álvarez, pola Gañedoira, pola Cruz da Cancela e pola Xesta co interior. Calquera deses accesos está en mal estado. A proposta do PSOE pois ven a rectificar o que estábamos dicindo. Nós seguimos dicindo que é insuficiente, os 800.000 euros son insuficientes, calquera de ustedes que son alcaldes saben, non? Usted que é un alcalde que manexa 4, 5 ou 6 millóns de euros, usted con 800.000 euros, que fai desde Barreiros a Viveiro? Que fai? Un bacheo. Vai botar un pouco de chapapote por ali? Home, Demetrio, que me saña con eso desde logo que non me da recibo. O cabreo que teño eu non é o cabreo meu, é o cabreo de todos os usuarios e todos os veciños e as veciñas da Mariña. E ustedes deben atender a ese cabreo cando pasaron de 23.000 votos a 15.000 votos ou 16 nestas municipales. Os 3 diputados que hai aquí da Mariña, que hai 3 diputados do Partido Popular, exerzan de mariñás. Home, exerzan de mariñás, eu dixen unha vez ali, cando pasan a Xesta, olvídanse do mar. Cando pasan a un Marco de Álvarez ou cando pasan a Gañedoira. A mí non me vai a convencer con esos 800.000 euros. Levamos pares e pares de mocións registradas aquí e tamén no Congreso de Diputados. Teño aquí unha reteila delas. E a resposta sempre é a mesma, que non hai orzamento, que non hai orzamento. Pero vamos a ver, o que significan os orzamentos do Estado, iso que propuxemos xa nosotros o ano pasado, que significa poñer ben a Nacional 640, 642 e a Nacional 634, cando levamos 35 anos de atraso, home. Deberá darlles vergonza a quen teña responsabilidades no goberno do Estado, quero dicir, que agora son ustedes, desde logo, son ustedes. E moitos deles, agora menos, tiñan bastantes alcaldes na Mariña, se digo, agora menos, sobre todo nesa zona. Entonces, haberá que poñerse as pilas. Con respecto ao que me propuxo, non teño ningún inconveniente en aceptar esa emenda dos plazos. Eso non é motivo de discusión. O motivo de discusión é a posición que temos que tomar todos os diputados e as diputadas aquí ao respecto. Hai un ano debatíramos este tema e coincidirame con Elena Candia cando estaba de portavoz. Creo que daquela faláramos tamén de quen fixera o estudio informativo polo tema do Fiouco. Eu creo que o dixera, volvo a dicir, no ano 2002, Mondoñedo, que gobernaba o Partido Popular, tampouco fixera alegacións ese proxecto. Pero, bueno, non vamos a entrar nese debate. Hai que buscarlle unha solución, e, mentras non se lle busca a solución, desde logo que a estrada xa está, hai que arreglala. Vai rematando. Hai que arreglala, porque a niebla tanto lle afecta ao Fiouco como lle afecta á Xesta. E, ás veces, é unha temeridade baixar pola Xesta cunha estrada en mal estado e sen pintar. E iso, desde logo, que con 800.000 euros non se vai amañar, non amañan todo iso con 800.000 euros. Unha chapuza, un pouco de chapapote. Iso é o que tenen ustedes para a Mariña. Ben, pois nada, pouco queda que decir. Eu coincido nas verbas de Antonio Veiga, no sentido que co diñeiro que se vai meter este ano, a verdade é que non daba moito, sabémoslo todos, pero, bueno, a nos válenos un pouco a opción de que presentáis a emenda. Eu creo que a todos os que estamos aquí, é verdade que somos 6 diputados da Mariña ou 5, 6. Somos 6 diputados da Mariña, pois tamén se deberá notar algo, non? Eu creo que as vías de comunicación, falábamos, eu creo que reconocemos todos de que non son as máis adecuadas para a actualidade. Eu sigo dicindo que a Nacional, a mí a mellor é que máis me importa, a 640, eu recordo que se fixera o Partido Popular, fixera unha plataforma para o arranxo desa carretera, arreglouse desde Vegadeo a Meira, e agora queda esa outra parte que, bueno, agora parece que non hai de protesta polo seu estado. Entón, bueno, eu creo que debemos coincidir todos e buscar o consenso para que esas vías de comunicación se arranxen. En canto ao tema da autovía, o tema da autovía, estamos votando os grupos sempre os políticos uns aos outros, se foron os do PP ou os do PSOE. Eu creo tamén ás veces que os técnicos terán algo de culpa, porque supoño que o político de turno non creo que dixera que tuvera que ir ali polo alto, non sei, eu non entendo. Pero eu tamén tuveron parte do tema das culpas, os técnicos, eu creo que
no trazado da 8 no 2002 era un proxecto presentado por Álvarez Cascos. É dicir, outra cousa é que o proxecto de ejecución se fixera despois e se fixera por onde era. Pero, bueno, eu creo que o problema é solucionar as deficiencias que ten a autovía e solucionar os problemas que teñen as carreteras na Mariña. Ben, eu creo que me expliquei como están de claridade, pero se non quedou claro, eu son claro que son da Mariña. Defendereina sempre, e ademais creo que fun bastante belinxerante en moitas ocasións co tema das infraestructuras na Mariña. Sigo defendendo o mismo, pase a Gañidoira, que eu veño polo outro lado, ou veño por Mondoñedo. Entón, xa dixen que hai un compromiso para este ano, pero que consideramos que é insuficiente. Tamén nos o consideramos e por iso vamos a apoiar a moción tal cual está presentada, incluso cas emendas que fai o Partido Socialista. A aposta do Partido Popular e do Grupo Popular Provincial coas infraestructuras da Mariña é total, así se votou en outra ocasión e así se vai respetar en esta tamén. Se me permiten, antes de proceder á votación, dúas matizacións. O voceiro do Partido Socialista retrotraíase cando iba para que me conteste. Retrotraíase cando iba á praia cando era pequeno e decía que a carretera estaba igual. E o mesmo decía que a 124, só lle faigo unha matización. Na 124, dende o quilómetro 1 ao quilómetro 8, está habendo unha intervención que supera os 900.000 euros, en donde as obras, ademais, están moi avanzadas. De feito, nos próximos días xa se procederá ao firme con asfalto, non? Houve un ensanchamento da vía importante e creo que é razonable ao tráfico que ten neste momento a 124. Debemos ir máis alá e, evidentemente, vamos a apoiar a iniciativa, non? Pero creo que é importante recordarlle que hai un investimento na 124 que afecta case a metade do seu trazado. Do Bloque Nacionalista Galego para pechar a moción. Bueno, para agradecer esta unidade de todos os grupos políticos a respecto das infraestructuras nunha comarca que obviamente a defendemos con máis vehemencia, non só por ser dali, senón tamén por todo o que significa esta comarca, e que ten que utilizar moitísimo as vías de comunicación. Ten que utilizar, pois, desde logo, que toda esa avalancha de xente que nos chega de Brao, e ten que utilizar toda esa cantidad de vehículos pesados que saen desas fábricas e deses portos. Entonces, necesitan máis atención. Son vías de comunicación que tenen unha intensidade media diaria de 15.000 vehículos diarios, habendo picos de 25.000 no Brao. Non o hai no resto da provincia, esa intensidade media diaria. Son datos da Dirección Xeral de Tráfico que se poden consultar. Os datos de intensidade media diaria de vehículos máis altos están baixando da Terrachepa para baixo na Mariña. Eso creo que se debe ter en conta e facer unha discriminación positiva nese sentido. Polo demais, pois, gracias aos grupos por apoiar esta iniciativa. E reincidindo nese ánimo de consenso e de apoio, creo que non está de máis recordarlle que tal a actitude colaboradora deste equipo de goberno que inclueu na orden do día esta iniciativa, a pesar de ser rexistrada absolutamente fora de prazo. Creo que é importante, sin ningunha dúbida, o artigo 107 do Reglamento Orgánico de Funcionamento obriga a rexistralo 2 días antes da orde do día e rexistrouse o mesmo día da elaboración da mesma. Iso, como ve, está incluído na orde do día e somente é un xesto máis que reflexa un apoio desta corporación a demandar ao resto de administracións un traballo que redunde nun mellora das infraestructuras das nosas comarcas, que vivimos aquí varios dos deputados que formamos a corporación e seremos, por suposto, máis ambiciosos demandando por resto das comarcas da provincia. Por conseguinte, procedemos á votación. Votos a favor, cas emendas que se presentaron. Aprobada por unanimidade. Seguinte punto da orde do día,
punto número 9, conta da resolución da Presidencia pola que se aproba a composición das comisións informativas. Teñen a documentación a súa disposición. Conta tamén no punto número 10 da resolución de Presidencia sobre o nomamento de representantes desta corporación nos órganos colexiados. Punto número 11, conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante os meses de maio e xuño do 2015. Punto número 12, conta do informe do primeiro trimestre de 2015 relativo ao cumprimento de prazos da Lei 15/2010 da Deputación de Lugo, da Sociedade Urbanística de Lugo S.A. e do Consorcio Provincial para a Prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento de Lugo e da Fundación para o Desenvolvemento das Tecnoloxías da Información e da Comunicación, e informes dos meses de xaneiro, febreiro e marzo do 2015 do Real Decreto 635/2014. No punto número 13, conta do informe da avaliación do cumprimento dos obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financiera a 31 de marzo do 2015 e previsións a 31 de decembro do 2015. Punto número 14, conta da información económica da Deputación de Lugo a 31 de marzo do 2015. Comunicacións de Presidencia e no último punto, rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Nese aspecto hai tamén varios rogos, que se lerei a continuación. Hai unha pregunta, sendas preguntas do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista. Sí. Primeira pregunta, registrada o 23 de xullo, con registro de entrada 33081, en donde dou lectura, logo que se quere lela o voceiro, doulle prazo. Logo de que a presidenta desta institución anunciase o pasado 17 do presente mes o inicio dunha rolda de contactos coas cofradías do sector pesqueiro, tras a que se comprometeu a establecer novas liñas de colaboración. A pregunta ven: de que xeito e con que cantidade pretenden materializar as novas colaboracións cos cofradías? Entendemos a pregunta porque seguramente lle resultará difícil que encontremos consignación orzamentaria logo do tsunami económico despois dos 4 anos últimos de goberno. Pero, en todo caso, indícolle que habilitaremos a cantidade suficiente da partida que este consignada con crédito suficiente para facelo nos orzamentos da corporación. Non, eu non dudaba de que tuvera crédito ou non. Queríamos saber cal eran as líneas de axuda ou onde iba a aparecer ese diñeiro, obviamente. Sabe vostede que na línea que adoptou a anterior Corporación de Apoio ao Sector Pesqueiro hai cantidade, o importe solicitado é inferior ao crédito consignado. Polo conseguinte, entendemos que temos disponibilidade orzamentaria para facer frente. Pregunta número 2, con rexistro de entrada 33082. A tarde do pasado 20 de xullo, a presidenta desta institución foi recibida con sorprendente premura polo presidente da Xunta de Galicia. Segundo recollen os medios de comunicación, ao parecer, na xuntanza falouse dun plan de loita contra a desigualdade económica, así como dun investimento dirixido ao sector lácteo. De que xeito e con que cantidades repercutirán na provincia de Lugo o plan de loita contra a desigualdade económica e o citado investimento dirixido ao sector lácteo anunciado por Feijóo? Realmente está plantexando dúas preguntas, de que xeito e con que cantidades vamos a facer fronte ao plan de loita contra a desigualdade e máis contra o sector leiteiro. Vamos a intentar, aínda que excedería o límite de preguntas, contestarlle as dúas. No primer caso, no que atinxe o plan de loita contra a desigualdade económica, hai que decir que esa reunión foi o primeiro encontro e se está dando os primeiros pasos para un proceso de elaboración no que a Xunta de Galicia liderará un grupo de traballo
con diferentes entidades, asociacións e administracións públicas para acadar o mellor plan posible, non? Para intentar loitar contra as desigualdades e, sobre todo, poñendo a dispor dos sectores máis desfavorecidos. Neste momento, é todo o que lle poido decir nese plan porque se está traballando nesa dirección. Por suposto que cando esas primeiras seguintes reunións se celebren, darémoslles contada información toda vez que entendo o seu interese. No segundo apartado, no que atinxe o plan para axudar o sector leiteiro, reflíctese nunha cantidade de máis de 500 millóns de euros. Para a provincia ou para todo Galicia? Estamos a falar, como estánme preguntando, do Goberno autonómico para toda a Galicia. No, pero tamén lle preguntei en que repercutía para Lugo. Pois mire, repercutirá na parte proporcional as axudas de fomento da agricultura ecolóxica que se pon a dispor 68 millóns de euros, para axudas a explotacións con limitacións naturais ata 116 millóns de euros, incrementarán ata os 116 a cantidade dedicada fronte aos 52 millóns de euros no PDR en vigor e tamén axudas aos servizos de asesoramento e sustitución destinados a explotacións agrícolas ata 15 millóns de euros. A maiores hai un apoio ao investimento e á modernización das explotacións superior aos 130 millóns de euros, axudas ao desenvolvemento das explotacións agrícolas e empresariais e instalacións de agricultores mozos comprendidos en idade entre 18 e 41 anos, ata 35 millóns de euros en axudas. A creación tamén hai axudas á creación de organizacións de produtores, preto de 7 millóns de subvencións, e axudas a apoio á promoción da calidade diferenciada, preto de 15 millóns de euros. A maiores, axudas para industrias lácteas a través da transformación, comercialización e desenvolvemento de novos produtos, ata 80 millóns de euros, e apoio aos investimentos encamiñados á mellora da contorna da base territorial das explotacións leiteiras, 28 millóns de euros. Pregunta as plantexadas polo Bloque Nacionalista Galego. Voceiro para que dé lectura ás dúas primeiras. Bueno, en todo caso, entendo que eran preguntas interrelacionadas e indivisibles, pero bueno, tampouco pasa nada. Bueno, isto débese ao vertido no medio de comunicación sobre o idioma que falaban os traballadores e traballadoras dos catamaráns e as ordens que estes recibiron debido a eso, poñendo como idioma por defecto o castelán en base a ese bilingüismo armónico que defenden algúns. En todo caso, dende o BNG queremos saber, entre outras cousas que xa teremos ocasión entonces de preguntalas, quen foi a persoa, o órgano que deu a instrucción a Suplusa para que transmitise a orden aos guías turísticos dos catamaráns para que usaran o castelán como primeiro idioma, o idioma por defecto, e de onde sacaron a información de que os guías destas embarcacións só usaban o galego para dar as informacións aos e ás usuarias destas embarcacións. As dúas preguntas, á vez que, ademais, para que non haxa lugar a ningunha equivocación, voulle facer entrega do documento en donde se comunicou por parte do señor deputado de Turismo a obrigatoriedade de ofrecer un servicio bilingüe. Nese aspecto, como está redactado, como sabe, onde hai papeles xa non dá lugar a moita interpretación, comprobará que na segunda pregunta pois queda ya aclarado perfectamente ca orde que se transmiteu e, por suposto, non se deu non había ningún interés en desprazar o uso do galego nas visitas guiadas dos catamaráns. Eu creo que da lectura da orde, como vostede di, ou da indicación, se me permite, que me gusta máis, quedaralle perfectamente claro cal era a vontade, que non é máis que establecer a posibilidade de que todas aquelas persoas que non coñezan o galego poidan entender perfectamente a explicación. De todas formas, se lle quedase algunha dúbida despois de ler a documentación, estamos á súa disposición. Bueno, en todo caso, manifestar que os guías das embarcacións sempre utilizaron o idioma necesario para que foran entendidos, fora o galego ou castelán en función dos usuarios que iban na propia embarcación.
que quede claro, porque parece como se faltara a boa educación que temos que ter todos e todas de falar coa xente nun idioma que nos entende. Entón, se é así, esa indicación non virá máis que reflexar por escrito o que xa viña sucedendo e, unha vez máis, acertamos en poñer claridade ás instruccións dos traballadores desta casa que vaia por diante e permítame que no primer pleno ordinario teña un grato recordo para todos eles, para os funcionarios desta institución, polo traballo e colaboración que están a ter co actual equipo de goberno. Sinceramente, en nome de todos os compañeiros, trasladolles o máis profundo agradecemento. Non habendo máis asuntos que tratar, toda vez que os rogos que nos cursaron comunicámoslle que van a ser atendidos, levantamos a sesión e ata a vindeira ocasión.